Buenas noches, familia celtista. Buenas noches a todos, a todas, a todes. A un nuevo directo. Ha pasado tiempo ya desde el último, pero cosas de la vida. Al Celta le va todavía mejor que el último directo que hicimos, que no sé si fue la previa de la ida de la Europa League. Madre mía, del PAOK. 16avos de final, que el Celta avanzó al ganar los dos partidos, tanto en Grecia como en Balaídos. Y cosas de la vida, apenas 3 días después de esa eliminatoria, el jueves en Balaídos, el Celta se planta con un equipo completamente de circunstancias en Girona y gana remontando. Bueno, yo creo, sinceramente, amigas y amigos, que la noche de hoy es para sentarnos a reflexionar tranquilamente. Podemos hablar del partido del Girona, por supuesto lo haremos. Podemos hablar del debut de Antañón. Podemos hablar de un Ferran Jutgla que parecía que se le resistía el gol y ha acabado metiendo seguramente uno de los mejores goles de todo el año por parte del Celta. Es un jugador de golazos, la verdad, por lo que lo hemos visto aquí en Vigo esta temporada. Y hay que poner el foco en el entrenador. Yo cada vez lo tengo más claro. El título de este directo va directamente a pensar, y quiero que reflexionemos entre todos, cuánto vale Claudio Giraldez. ¿Cuánto? Ya no lo abstracto de la identidad, de subir jugadores de la cantera, de conectar. No, no. Yo creo que simplemente se justifica yéndonos a lo económico. ¿Cuánto dinero le ha dado el Celta Claudio Giraldez? En clave clasificaciones europeas, lo que ingresas por quedar sexto y no decimoquinto. En clave plusvalías, no lo sé, no lo sé, pero yo creo que es momento de realmente sentarnos a hablar de un entrenador que está cambiando la historia del Celta. Creo que es así. Creo que si nos ponemos a mirar la clasificación, que ahora lo haremos, vemos a un Celta muy serio en los puestos de arriba. Llevan muchas jornadas y el Celta, si no me equivoco, tiene mejor ratio de puntos esta temporada que la pasada. Y claro, una temporada que te sale bien clasificarte a Europa, como fue aquella que todos anhelamos de Eduardo Berizzo, pues lógicamente es histórica, ¿no? Por lo menos en la historia reciente del Celta. Clasificarte a Europa, estaremos de acuerdo en que entras dentro de la historia reciente del club. Pero 2 años seguidos, yo esto ya lo he dicho a principio de temporada, os acordaréis. 2 años seguidos a Europa empieza a ser un proyecto que tiene otra seriedad, ¿no? Fuera ya del premio, de estamos aquí, de hay que disfrutar, mira lo que hemos conseguido. Yo creo que el Celta se le empieza a mirar de otra manera. Creo que no solo los rivales, sino los posibles jugadores a los que tengas que ir a petar en su puerta en el mercado de verano. Creo que es otra historia. Creo que eso es otra historia. Y esas seguro limitaciones que el Celta sigue arrastrando, quiero pensar que más pronto que tarde se van a acabar, porque las deudas, amigos, se saldan. Y a partir de ahí, ¿qué? Es cierto que el futuro más cercano nos dice que vamos a tener que prescindir del mejor jugador de nuestra historia. Pero más allá de eso, que no es poca cosa ni mucho menos, hay que hacer por tener contento a Claudio Giraldez. Porque si el Celta, mi opinión es, si el Celta no ha firmado a Claudio Giraldez ayer hasta 2035, es porque a Claudio Giraldez no le interesa y es mejor ir poco a poco y no estar atado a un club tantos años y que luego te tomen por el pito el sereno o que vayan mal las cosas o vete tú a saber. La primera temporada post Benítez podría ser una sobrereacción, la segunda temporada era una confirmación y esta tercera temporada, que amigos vamos encaminados a jugar otra vez competición europea y veremos cuál, además de lo que pueda pasar en la propia UEFA Europa League, es ya, no es ninguna confirmación, es la consagración de un entrenador que está llamado a cambiar la historia del Celta. Veremos si lo dejan, veremos si él quiere, porque lógicamente uno puede querer mucho al Celta, sentirse muy cómodo en su estructura y demás, pero hay que tener una cosa en cuenta, amigos, y es que yo creo que esto no lo hablamos lo suficiente, pero a Claudio Giraldez, mi sensación, otros entrenadores
habrían sentido que le toman el pelo. Que le toman el pelo. Porque se va a Fer López, porque vendes mejor que nunca y tienes todavía un agujero que saldar impresionante, porque sigues pagando más al entrenador que ya no está de lo que le pagas al actual, siendo el rendimiento del actual exponencialmente mejor que el de Rafa Benítez. No lo sé, no lo sé. Yo os digo, si otro entrenador tiene que salir ayer con Miguel Román, con Lucas Antañón, con Carlos Domínguez, con Josef Aidú, y no se llama Claudio Giraldez, pues seguramente pone el grito en el cielo, porque tú has clasificado el equipo para Europa para formar un proyecto. La suerte que tenemos es que tenemos un entrenador muy particular, que tenemos una gran cantera, entiéndase suerte, siendo suerte lo último que hay que tener para todo esto, sino trabajo y más trabajo. Y es capaz de optimizar una plantilla, pues claro, en la que el quinto centrocampista, que se llama Miguel Román, pues parece que ahora es un jugador seleccionable incluso por la selección absoluta. Y que tienes un lateral que se ha cansado de patear España adelante, de intentar ganarse un hueco en el Mirandés, de jugar por delante del lateral en el Villarreal B y de ganarse a pulso una pretemporada, al menos una pretemporada en Vigo. Y tienes a un Sergio Carreira que yo creo que tiene mucho que ver de nuevo Claudio Giraldez en el rendimiento que estamos viendo. De todo, amigos, de todo, de todo. Es que cualquier buena noticia, esto es mucho decir, pero cualquier buena noticia del Celta reciente tiene a Claudio Giraldez como protagonista directo. Y nos encontramos en la situación de que el Celta está aquí. Recordemos, veremos después el tema de esa quinta plaza y demás. Pero estamos a 3 puntos de un Betis con... ¿Qué? El triple de presupuesto que el Celta. ¿Qué presupuesto puede manejar el Betis? A 3 puntos del Betis y de esa quinta plaza que, llegado el momento, veremos si puede llegar a marcar la Champions League. Si este Celta juega la Champions League, ¿qué tenemos que hacer? O sea, ¿cuánto del dinero que te da la Champions League por clasificarte, que es una morterada? Yo creo que en la fase de grupos ya son 15 millones de euros o algo así. ¿Cuánto de esos 15 millones le tienes que dar en mano a Claudio Giraldez? ¿Cuánto tienes que ingresarle de nómina a Claudio Giraldez cuando acabe esta temporada? No lo sé. Bochornoso final del Madrid, dice por aquí Quintana. Bueno, os estoy leyendo, os estoy leyendo. No sé qué. Perdió el Madrid otra vez. Contra el Getafe. Contra el Getafe. Amigos, que el Celta está sexto clasificado. O sea, ahora mismo, digamos que esta séptima posición que llevaría a Conference League, el Celta está 5 puntos, quiero decir, por encima de la Conference League. O sea, aun palmando 5 puntos, seguiría dentro de la Conference. Si no me equivoco. Bueno, la Real no... Tenemos algo, la verdad, es perdido. Pero bueno, pensemos que palma la Real y que gana el Athletic, que eso creo que sí que lo tenemos. Y por último, pero no menos importante, claro, es que el Celta está aquí también. Es que es una barbaridad, de verdad. Es que es una barbaridad, amigo. Es una barbaridad. Es una barbaridad. Es una barbaridad. Esto de aquí, o sea, cualquier otro equipo, el propio Celta de Berizzo, amigos, ¿recordáis? Mira, yo tengo en mente... ¿Qué partido fue? ¿2015? ¿2016? Es un partido... Es este partido. Este partido yo creo que nos sirve para ejemplificar y poner en valor lo que está haciendo Claudio Giraldez. No me digas, aquí tenemos. Alineación. Sergio Álvarez, Sergi Gómez, David Goldar, Carles Planas, Hugo Mayo, Señé, Radoya, Borja Fernández, Claudio Bobite, Bongonda, Dejan Dracic. Este es el 11 del Real Club Celta en Vallecas antes de enfrentarse a una gran eliminatoria, si no me equivoco, de Copa del Rey contra el Atlético de Madrid, que finalmente acabas ganando. Pero este partido, amigos, fue un despropósito absoluto. O sea, fue un despropósito absoluto porque mirad la alineación.
O sea, con todo el respeto para David Goldar, para Josep Señé, para Borja Fernández, para Teo Bongonda, en aquel momento, bueno, no sé si se podría considerar titular, y Dejan Dracic arriba. Es que esto fue... Yo tengo marcado este partido en la cabeza del despropósito y de la pintada de cara que nos pega el Rayo, que en media hora íbamos palmando 3-0. Pues amigos, esto es lo habitual, esto es lo que tiene que pasar en un equipo como el Celta, en el cual, bueno, pues tienes una eliminatoria a la cual apuestas gran parte. Creo que estamos todos de acuerdo en que en el partido contra el PAOK sale el mejor Celta posible. Y en cambio tienes que plantarte en Girona, de nuevo, partido fuera de casa, a especular. Con una plantilla, bueno, una alineación un poco más de situaciones, ¿no? Repasamos la alineación. Aparecen como jugadores menos habituales Carlos Domínguez, Josef Aidú, Ferran Jutgla, Hugo Álvarez. Podemos contar incluso a Miguel Román si hablamos de principio de temporada. Y el Celta, con una alineación también de circunstancias, entra Lucas Santañón, más de 20 minutos, se planta en Montilivi y es capaz de remontar el partido para ponerse sexto clasificado. Creo que son dos partidos que ejemplifican bastante bien a lo que debería estar acostumbrado el Celta y la manera que está teniendo el Celta de competir en ese partido cada 3-4 días, que yo creo que es una de las cosas más destacables de Claudio. Creo que no le han hecho a Claudio Giraldez una plantilla para aguantar en 3 competiciones, creo que así lo pagó incluso en la Copa del Rey, pero pese a todo... hay que darle otra vez una medalla a Claudio por haber sabido optimizar esta plantilla hasta el punto de ser capaz de competir entre el PAOK el jueves y el domingo remontar en Montilivi o en Girona que viene lanzado. Bueno, si esto no es motivo suficiente, como decía un tertuliano que tendremos por aquí en breves minutos, para que Claudio Giraldez sea el próximo Alex Ferguson del Celta, pues yo apago esto y se acabó. Pues yo poco más tengo que decir. Poco más tengo que decir, si es así, de verdad. Bueno, en fin. Claudio Giraldez, amigos. La gran estrella de este Celta se llama Claudio Giraldez. Pero la gran estrella de este programa seguramente ya nos está esperando. Es probable, ¿no? Es probable. Oye, os voy a intentar poner por aquí. La última vez no funcionó. Y mi gente de Twitch, lo siento mucho, pero se me ha actualizado el OBS y ahora no me acuerdo a dónde le daba para iniciar en Twitch. Es que ha cambiado esto. No sé. No sé cómo iniciar directo en Twitch. A ver, ¿va a funcionar hoy el chat con la actualización de OBS? Si yo pongo esto aquí y ahora selecciono por aquí el mensaje de en absoluto, os sale a vosotros. Ahí está en absoluto, sí señor. Muy bien, muy bien, muy bien. Pues nada, estamos casi de vuelta. ¿Hay sintonía entre Claudio y Club? Bueno, espera que se me abre el Discord. Cobrará lo que merezca. Yao y Claudio son clave para seguir creciendo en consenso con dirección deportiva y club en general, que dice en absoluto. Bochornoso el final del Madrid. Quintans pierde a 3 jugadores contra el Celta. Pues está bien saberlo, ¿no? ¿A qué jugadores pierde exactamente? ¿Alguien sabe a quién pierde? Bueno. Entramos en lo que nos interesa. Hostia. Hostia. Nada más y nada menos. A ver, un momento. Ahora sí. En riguroso directo. Saludamos a Gerard Romero. Buenas noites. A Gerard Romero, madre mía. Hai comparación aí. Eu son un pouco máis celtista que ese home. Bueno, a pouco, a pouco. Mario Seijas, estás feliz? Home, como para non estalo, non? Digo eu. Joder. Aparte que por fin, este ano, por fin, despois de todos os contratempos, cousas e demais, por fin
que saíse mellor. Estou vendo aquí rapidamente que aparece unha terceira persona. Pero por que se queda... Xa me estou empezando a cabrear. Xa me estou empezando a cabrear ca mierda do Discord e co de tal. Bueno, ostra, ahora sí. Ahora sí. Despois de saludar a Gerard Romero, saludamos a Claudio Giraldez en riguroso directo. Sí, señor. Boas noites, señor Alexander. Non te escoito. Está silenciado. Eu non escoito ao señor Alex. Non, tampouco escoito, Hola? Non se escoito, non. Non te oímos, Alex. A túa entrada foi triunfal, pero non te oímos. Está silenciado. Ahora tampouco. Que non vai. Sal e entra. Vamos a ver. Nada. A tecnología, unha vez máis, torpedeando este directo. Ai, Dios mío. Hoxe vin, Mario, un coche... Boas noites. Ahora sí. Ahora sí. Ahora sí. te Sí, escoitamos. señor. Buenas noites, Claudio. ¿Cómo estamos? De Rado a Claudio, Nada mal. Do pescozo para arriba Radu e do pescozo para baixo, bueno, do pescozo hasta a cintura Claudio. Logo de cintura para baixo xa Aidú. qué putos gañanes somos, Dios mío. Oye, que estaba vos dicindo, falando de electricidades que torpedean o mundo. Hoxe vi un coche, un Audi, que en vez de retrovisores tiña cámaras. Entonces tú vías o retrovisor por dentro da porta nunha pantalla. O sea, en vez de ter... Pero unha subnormalidade que digo, pero se ao final é o mismo, que sale un troncho para fora. Vou non buscar, vou volo enseñar. Xa me diré... Aparte que non sei que decir a Estupidez. funcionalidade diso, Que estupidez. que sexa máis caro, que utilice máis materiais e que Mira. non lle vexo eu Mira. moita... Tú mira que Madre gilipollez. Tú, Pepe... Supoño que isto o patrocina Autosmapi, non? Porque Ai, non por sei suposto. se ten moito que ver co que Por suposto. agora. Pero que Madre mía. Autosmapi vende cousas con xeito. Alex, Vende- perdona este rapaz que saiu 4 veces da casa, non te... Sigue trocaron os tempos. Estamos falando de coches e Mario feliz co Celta regalando posesiones jugando ao espazo. Hostia, sí. Ollo aí. E xa Mario empieza a estar feliz e vai caendo da burra. No, pero Sí. non ten que ver o estar contento porque ahora xa se van acadando os obxectivos, xa se vai tal, xa se vai apuntando para arriba con que me, quer dicir, unha cousa é que se xogue ben, porque se está xogando ben. E outra cousa é que se xogue como a mí me gusta, que eso é outra cousa. Iso. Efectivamente. Pois nada, temos a Mario Seijas que se vai sumando a todas as modas. En 2027 sabemos que votará os de verde tamén. Bueno, pois... Madre mía. Os de verde, eu non sei, pero... En fin, me parece a min que antes caeses corto, non sei, algunha extremidade e tiro os cochos. Os cochos. En fin, Xa postos a dicir barbaridades. Señor Claudio, boas noites. Parabéns. Hoxe eres o motivo principal de abrir este directo. Eu pregunto cuánto vale Claudio Giraldez. Despois de falar un pouco do que foi o Girona Celta, que creo que dá bastante para falar, tenemos que empezar a reflexionar un pouco máis desde fora, non? Salir un pouco do bosque, da vorágine do partido a partido, e realmente reflexionar sobre a figura de Claudio Giraldez nun Celta que empeza a depender directamente de entrenador. O sea, creo que é un proxecto de autor que non ten ningún equipo na Liga e desde logo con tanto éxito ni moito menos. Empecemos polo principio, Mario. Xogaba o Celta cun 11 de circunstancias, non sei se mellor, peor, mediano. O caso é que o Celta plantas en Girona cun 11 pouco habitual. E con todo iso é capaz de remontar. Por eso eu te pregunto,
Valoración xeral do Girona 1 Celta 2. No que No, chegou a valoración Reglón do xeral, un gran partido do Celta. Penso que igual por ocasións o xusto houvese sido un empate, porque penso que a verdade é que o Girona na segunda parte tuvo un par delas, sobre todo desde que entrou o Nagy que deu quebraderos de cabeza que a verdade é que puido darnos, o sea, eu creo que se non estuvera Radu probablemente non sacaríamos 3 puntos, Desde logo. Ninga se aniga. pero Oye. obviamente o traballo de Claudio é tan grande que os xogadores que son menos habituais e que están menos acostumados a xogar pues salen e rinden dunha maneira espectacular, pero porque creo que tamén leva facendo desde o principio da temporada un traballo excepcional Claudio, no que todo o mundo se sinte partícipe deste equipo e no que sale, se sabe, cada xogador sabe exactamente o que ten que facer. Home, xogar sin Starfel e Marcos Alonso E con quen? Sí, sí, no, pero quero dicir que penso que é unha merma contra un Girona que ven en línea ascendente, é unha merma moi grande e que se solucionou ben. Quizáis para min igual o debe do Celta ou o peor que se viu do Celta no partido foi a defensa dos centros laterais, pero non igual porque os centrais non estiveran demasiado mal, porque creo que non estiveran tan mal, senón porque creo que no carril de Mingueza, e volvo a señalar un pouquiño a Mingueza esta vez, a nivel defensivo fixeronlle moitos traxes por ese lado. E penso que na presión, xusto na presión, é onde máis fallou. Estaba un pouco, pois, non sei. Pero quero dicir, tamén creo que por parte de Claudio, vendo iso, ao mellor nese mesmo momento debería de haber igual cambiado de banda a Carreira ou, claro, non sei tamén a nivel ofensivo que esperaba de cada xogador para poder facer daño tamén. Pero bueno, ao final sacamos os 3 puntos, creo que é imposible recoñecer ás veces o 11, aínda que eu da mitad para arriba, o sea, do centro campo para arriba, o sea, acertei todos os xogadores, salvo na defensa que sí que, quer decir, estaba claro que iban a xogar, que Carlos Domínguez por lo menos que iba a xogar. Non me esperaba, despois de haber xogado todo o tempo, pensei que igual a Javi tamén lle iba a dar descanso e que xa de cambiar a defensa iba a cambiar toda, pero non, puxo a Javi e que xogase a Edu tamén era casi previsible que sí. Bueno, estaba un pouco máis a duda en Javi a ver si xogaba ou non, porque eu sinceramente creía que iba a xogar Manu Fernández, pero bueno, ao final Hai tema Manu. Hai melón Manu. É raro, ¿no? A ver, eu entendo que será por manter a un, pero do que víamos vindo de Manu Fernández, que moitas veces incluso titular por diante de Javi Rodríguez, pois onte seguramente podría ser. Non, creo que non. Eu creo que non, basicamente porque Javi tivo algún partido así un pouco máis froxete, pero despois rindeu, o sea, leva algún partido a bon nivel. Parece que está recuperando outra vez un pouco a forma. Penso que non hai debate ningún. Seguramente tamén é cuestión de que en certos tramos de tempada, si Manu ao principio apretou máis, pois está moi ben. O sea, quero que decir, en fin. Alex falaba... Xa me están dicindo, pero Mario, por Dios, e Mingueza participa nos 2 goles. Sí, que ofensivamente é un crack, sí, joder, pero si despois todo o perigo chofán pola banda del, é que eu que quero decir, joder, que simplemente é defender 2 metros máis para adiante ou 1 metro máis para adiante, joder, que é simplemente tapar o centro. Parece que sempre estamos coa mesma cantinela. Antiminguecista, incluso, poderíamos te chamar, non? No, para nada, para nada. O que pasa é que, quero dicir, en defensa sempre é un debe moi grande del, en ataque, claro que... Hostia, en ataque marca as diferencias, pero, joder, que o que non pode ser é que si traballan os dianteiros e presionan os dianteiros como cabrones, que el tamén, ao mellor a nivel defensivo, non esteña como ten que estar. Entón, a min é o que me mosquea, joder. Bo partido de Mingueza, Sí, bon partido, a verdade é que sí. Non ten que ver unha cousa con outra, pero moléstame porque en defensa todo o perigo que nos trouxo o Girona foi por ese lado. Señor Alex, falaba Mario Seijas especialmente desa defensa. Eu engado non só a que non contamos con Starfel e Marcos Alonso, que é moito decir, sino que os suplentes non son Roncaglia ou iba a decir Unai Núñez, non sei se é o mellor exemplo. Que sean titulares
José Faidu e Carlos Domínguez solo se entende para min cun adestrador como Claudio. O sea, recuperar para a causa a José Faidu, que a mí pareceme un dos nomes da tempada, polo caso en xeral. E despois de moitos meses de ostracismo de Carlos Domínguez, que salga co brazalete de capitán a Montilivi, podemos decir se foi o mellor partido de Carlos Domínguez esta tempada ou non, pero o caso é que está e cumple, polo menos podemos decir que cumple. Non sei, eu hoxe planteime aquí coa única intención de colgarlle medallas a Claudio. Bueno, pois para min a defensa é outra medalla máis que lle colgar ao señor Giraldez. Perdón se me disperso en algún momento, é que me está reventando o puñetero Discord que cada 5 minutos peta. Entón teño que entrar, quitalo e volvelo por. Alex, perdón, a túa valoración xeral. Xa estamos de novo. Pois, por que queres que comece? Pois a pregunta que fixestes de canto vale Claudio? No. Ou por Eso partido? deixarémolo para máis adiante. Perfecto, eu o teño ben preparado, ose veño preparado. Hoxe tes o TikTok, Preparei non? agora en 2 minutos. Cando estaba con móvil, pero respecto ao partido, pois iso non é máis que a confianza que ten Claudio no plantel e o plantel no Claudio. É un plantel non confía así no adestrador, e o exemplo é precisamente Carlos Domínguez, que leva sen xogar 4 vidas e cando sae rinde. Iso non se contempla se o adestrador que tes non confías nel. Entón, a confianza que ten Claudio real no equipo, e digo real non como outros falabaratos que pasaron por aquí de confío en todos, el DNI no importa, pero... No, como era? La pelota no pide documento. O documento, o que sexa. A confianza é recíproca. Cando un adestrador confía realmente nos seus xogadores, os xogadores confían cegamente no adestrador, e este é o resultado do que todo o mundo e o peor de todo é que toda España comeza a darse conta. Ese é un dos grandes problemas, non? E non só toda España. Eu vexo o tema Iago como finiquitado, non? En plan, bueno, este home volveu ao Celta, mellor dianteiro español durante varias tempadas, pero sabes fijo que non tes que preocuparte por el, tes que preocuparte por telo contento, por pagarlle ben, pero nada máis. O sea, vai facer por quedarse aquí moito máis do que tú como clube podes facer para reter a un xogador da súa dimensión. Tedes a mesma sensación con Claudio? De que sexa un celtista que nada máis chegar a élite queira estar 10 anos no Celta? Non sei se 10 anos, pero eu estou 100% seguro, nin sequera dou pé a un 99% de que a Claudio, mentras teña cosas por facer aquí, casarse, e o clube casouse, non? Con Claudio, e non falo de cartos. Nestes momentos xógome todo a que, obviamente, é unha cosa importante os cartos, pero a Claudio importalle moito máis o proxecto que os cartos, porque Claudio sabe as capacidades que ten e sabe que non vai morrer de fame, e ten aínda 30 anos de carreira como adestrador, se non se cansa antes. Así que a min esas cousas do Atleti de Bilbao do tal, eu o dixen no seu día, según Claudio aterrizou para a miña sorpresa o primeiro equipo, cousa que eu levaba pedindo dende Carballal, por moito que Carballal cállame moi ben, pero eu vía o juvenil de Claudio e o Fortuna de Claudio que era outra cousa. O sea, por moito, perdón polo pau gratuito, porque está facendo uns méritos increíbles, pero por moito que Freddy igual este facendo máis puntos que Claudio e tal, cando ves cara, o sea, cando lees entre liñas os equipos de Claudio é unha cousa totalmente distinta, e é un adestrador para outras cousas, e o dixen no seu día e o manteño. Claudio vai sair a adestrar a un grande, pero a un grande. O Atleti Bilbao é o grande que queiras, pero digo un transatlántico do fútbol. Claudio, se sai de aquí, vai ser
un Arsenal, a un Chelsea, a un Dortmund. Claudio non vai deixar o Celta para irse ao Atleti de Bilbao, por exemplo. Iso sí, Eu sí considero un repito, transatlántico o que a Atleti de Bilbao. directiva sigue portándose ben e dándolle a Claudio o que quere. E repito, non falo de cartos. Exactamente. Eu, Mario, aí é donde me temo un pouco máis as cousas. Dicíache, Mario, que vendo a maneira que ten, por exemplo, a ver, que cada un é un petoute distinto, non? Tú ves a Bordalás indignado porque lle venden xogadores por un bo diñeiro e non lle entra xente. E eu creo que Claudio Giraldez, de non chamarse Claudio Giraldez, podería estar nunha situación parecida. O sea, tú quítalle da ecuación ahora mismo a un Bo Jones El Abdelawi, a Miguel Román, a Sergio Carreira, a Javi Rodríguez, bueno, xogadores, digamos que ou fixo Claudio ou teñen a confianza de Claudio para seguir neste clube. Claro, sin todo eso que xera él, sin quitarlle mérito aos futbolistas, ni moito menos. Pero que a min dame a sensación de que é o maior perigo que pode ter este Celta, ¿no? Oye, ingresas 22 millóns por Fer López, a solución é, non sei, Ferran Jutglà, pois igual ten que ser Ferran Jutglà máis outro, ou intentar reter a Fer López, que é algo que igual o Celta pudo haber feito algo máis este verán. Eu creo que o único motivo de preocupación serio, hoxe por hoxe, está aí. E despois, no tema a largo plazo, sí que me parece máis difícil atar a Claudio, porque dá má sensación de que o propio Claudio entende que é mellor ir paso a paso e ter as cousas máis ben atadas, que non un proxecto a largo plazo, e que despois as promesas pois queden polo camiño. A ver, para min tamén quizáis é o máis preocupante, o que máis me pode preocupar, non? O tema de que non lle ten as ferramentas suficientes a Claudio cando as necesite. Refírome, obviamente Claudio, se hai na canteira, ele é unha persoa que confía na canteira, que coñece a canteira e que vai apostar pola canteira, pero claro, cando non hai a mellor un porteiro ou algún tipo de ferramenta que ele necesita e que non a vai ter, pois que non lle den un mínimo, non? Que penso que é o que todos pensamos que debería de ter. Para min igual pode estar, os tiros poden ir por aí, de que poida ser o único que tal. Despois había unha entrevista, non sei exactamente para que medio, penso que era unha radio, pero estaban entrevistando e penso que era a Cadena Ser, pero non estou seguro. Preguntaban a Claudio si se vía no outro equipo, ou que, bueno, que isto, que outro e tal. E Claudio recalcou sempre que el ten a sorte de traballar no equipo no que é aficionado. Aparte de decilo como que o recalcou un pouco iso, dixo que sin deixar de ser ambicioso, o sea, sona, ou polo menos quere sonar pola parte de Claudio, de que quere conseguir algo no Celta ou polo menos facer un gran papel ou que poida, claro, supoño que irán o sea, os tiros irán pois chegar o máis arriba posible que poida co Celta, e se gañando un título sería algo maravilloso, non? Pero quero dicir, é un reto para Claudio, supoño que levar o Celta o máis longe que estivo o Celta nunca. Entón eu penso que por aí pois tamén van os tiros por este lado. Entón, para min, non creo que Claudio seña unha persona mentirosa, ni moito menos, é bastante sincera, é bastante clara a hora de decir a maioría de cousas. Hai outras que, ao mellor, por seguridade para certos xogadores, pois algunha vez sí que non ten dito ou que seña, pero que penso que son normales de cara a certos periodistas ou salseos ou cousas así. Pero neste caso é un discurso que leva dicindo bastante tempo, así que eu non creo que, sinceramente, non creo que Claudio se vaya de boas a primeiras, ou polo menos, non sei, eu penso que Claudio non é unha persoa que se vai ir a un Villarreal ou un Athletic Club. O mellor se lle das, quer dicir, se as oportunidades chega ao Manchester City, porque se vai Guardiola e lle dice a Claudio unha pila de millonada e todo iso, pois non o sei. Eu quero pensar e creo que non o sei. Pero, joder, e despois, volvendo un pouco o que falaxe ao principio do programa, vamos, eu teño clarísimo pola miña parte o que faría. Eu xa dixen que para min Claudio debería ser o primeiro Ferguson da historia do Celta ou da historia deste liga, ou, bueno, algo pois como pode ser o Cholo hoxe en día no Atlético de Madrid, hasta que Claudio queira, porque a verdade é que eu penso ahora mismo para min xa é o mellor entrenador da historia do clube. Ostra, esa é unha afirmación que dá certo reparo dicir, non?
No, para min no, pero sencillamente polo argumento de que Claudio, con menos recursos, porque está utilizando a canteira, non é porque señan peores os xogadores, sino porque ten que formalos en certo aspecto para a primeira división. Ese pequeno pasiño que aínda ten que tal, pois vainos formando en primeira división e fai que compitan. E xa non só por eso. O sea, Claudio ten a versatilidade de xogar durante un partido aguantando o balón, ten a versatilidade de facer 2-3 cambios e cambiar e xogar as espaldas e xogarche rápido. Eso eu non o vin con ningún entrenador aquí. Poido decir que o vin un pouco con Carballal, pero ningún, absolutamente ningún o vin. E para min entonces, quero decir, aínda que leve menos tempo, para min Claudio, para min é o mellor entrenador por lo que demostrou neste tempo que está, nada máis. Resultados, métodos, todo. Eu por seguir co debate no que nos bueno, lemos aquí tamén o que nos di a xente que participa neste debate fantástico a golpe de luns ás 11:30 da noite, 54 personas ahora mismo en riguroso directo escoitándonos decir barbaridades. Eu teño un tema numérico que é o seguinte: 24-25 o Celta gasta 11 millóns de euros e ingresa 20 directamente por fichaxes. Esta tempada actual o Celta gasta un total de 15 millóns de euros despois de haber recibido 56 millóns de euros. Se o ano que ven Claudio Giraldez chega ao despacho de Marco Garcés, Marco Garcés di: temos que vender a Ilais Moriba por 20 kilos e a cambio vai vir unha medianía fichada de Club Atlético Osasuna. Eu entendo que eso será un dos principales peligros para que Claudio Giraldez diga, bueno, pois hasta aquí, porque tú estás me dicindo que podemos fichar a estos tres, un do Osasuna, outro do Oviedo e outro da Unión Deportivo Ourense, e eu a cambio teño noutro móvil, mira, Bayer Leverkusen, Athletic Club e toda esta xente que me está chamando todos os días. Eu non sei se compartes, Alex, esta perspectiva de que a mí me parece o máis complicado, non? Que estiremos tanto o chicle de Claudio e chega un momento no cual, oye, é certo que para suplir un xogador medio titular no Celta podemos apostar por Antañón e que Antañón sea aquí o novo, pois non sei, o que queirades, pero que eso non se convirta en costume, non? O sea, que non nos estemos constantemente acostumbrando a que a Claudio lle ventila xogadores e como está Antañón debaixo, pois non hai ningún problema. A ver, pues como dicen antes, ese o perigo de que Claudio non siga, pero non vai pasar iso. Non sei se recordades o mensaxe do mercado que mandei ao grupo, pero este verán vai ver moito mellor equipo. Este verán liberamos moitas cousas, hai fame de máis cousas, e ese o primeiro, a primeira cousa para que me fai confiar de que por moito que Claudio teña ofertas, que non dubido que vai telas agora e no verán, vai seguir aquí, pero ese precisamente o perigo que ten, que se Claudio ve que están tomándolle o pouco pelo que lle queda, pois igual di chao. Pero repito, non vai ser o problema. Está moi tranquilo, señor Alex. Últimamente está moi tranquilo en xeral. A min transmíteme tranquilidade tamén. Altérome moito cando hai motivos para alterarme. Mira que son de mecha corta, pero moi tranquilo. Por certo. E pouco a pouco todo o que vou dicendo vaise cumprendo, así que non teño medo a nada. Unha cousa hai que decir, Mario. Unha pregunta para os dous. Como vai a disputa goles de Fer López, Iago Aspas, tal? Pois mira, Fer López estáse encargando partido tras partido de quedarse a isto de meter un gol. Non se escoitou. Digo que Fer López estáse encargando xornada a xornada de quedarse a isto de meter un gol e tocarme a min a moral inda que gaño o Celta. Bueno, xa pasou contra o Pau. Bueno,
eso responde a tamén que podía vai por levar diante, vai ganando Alex, non? Ou como é o Vai conto? ganando Alex. Home, a papeleta é difícil, sobre todo cuando apostamos a que Fer López mete máis goles que Williot e dá máis asistencias que Iago, e aparece Iago e lle dá unha asistencia para que meta a Williot, claro. É que desde que dixeche o tema de tal, dixeche o de como de tal, falouse de Williot está espectacular, o sea que No, unha maravilla. incluso falei Vamos ter que falar neste podcast máis dos xogadores, a primeira aposta era que metía máis goles que Brian Zaragoza, que xa non está. escoita. Pero por que non me escoita? Dios mío, a mí me está. Agora sí. Ahora sí, ahora sí. A primeira aposta, que era principalmente a máis sinxela, ou eso parecía, era que metía máis goles que Brian Zaragoza, que xa non está, e que Ferran Jugla, que tamén se está dando por meter goles. Por tanto, Pero quen aceptou iso? Porque eu non, o sea, eu nin se me no, eso ocurriría foi, decir eso foi a primeira das miñas propostas. Bueno, en fin. tamén O sea, que sales moi mal parado en todas. Sí, que o cachopo vai caer como hai Dios, pero vamos. Pero este ritmo vou ter que mandar un Antón por correos express ali por correos express ou por avión militar, porque nunca se sabe. Que iba a decir eu, Mario, a todo isto estamos falando de proxecto, de que o Celta mellore de aquí ao futuro, de firmar adestradores e demais, e creo que o Celta debería mirarse no Coruxo, que ascendeu o señor Alexander a adestrador do cadete, se non me equivoco, non? Pauleño, vives no pasado, Por qué? Borra este frame, anda, bórralo. Pero está maldito ou non se podía decir. Créeme que sí, Pauleño. Espabila, anda, espabila. A ver, un momento. Next, venga. Bueno, continuamos. A ver, así, entre nós, non sei, pero eu cortei vinculación co Coruso este verán, sabes? Hostia. O sea, ¿Cómo? chegoume unha oferta bastante mellor Sí. e non duvidei. Eu non son tan fel como Claudio. Pódese decir a Pero- donde? Eh? Pódese decir a donde? Eu non me enterei desa, Eu pensei que seguía no Coruxo. Pois sí. Eu agora estou no Club Deportivo Colla. Anda. E a que Por certo, Pablo, Ajá. falando xa de entrenadores de categorías base e todas estas cousas por aí, informaste xa de quen é Alberto Suárez? Informáchete? Non? Por que? Joder. Estádeme deixando loco, agora mesmo non sei nin que estou vivindo, macho. Entre un que leva 6 meses fora do Coruxo e Alberto. E teño que decir que estou perdendo cartos, Pero se eu outro día incluso O que che pasa dixen, que- joder, que- veu xogar o Coruxo o proxecto co máis Ourense, e digo, non está Alex por aquí, pensei que iba a vir. E non me dixeche nada. Estaba Javier Maté. Eu pensaba que o decías porque o ano pasado estaba no Coruso, pero vamos, que dende verán non. Bueno, Funme a outro lugar. e tú non sabes, por cartos, sino por proxecto. quen é Alberto Suárez? Alex. Eso estou vendo aquí, sí. E que lle pasa a Alberto Suárez, que é un fenómeno tamén, non? Home, claro que van ben. Entre comillas, bueno, protegido non, pero bueno, según parece ten moi boa relación con Claudio, fala moito Claudio con el. Claudio fala algunha entrevista. O tema é que Alberto, pois eu coincidín co seu pai porque Alberto xogou no Villalbés. Todo iso. Entonces, nós levábamos os pequenos do Villalbés, entre eles estaba Alberto. Polo tanto, enchufe directo novamente, por outra banda deste Ojalá. podcast, Vai 20 anos que non falo con Alberto. co corpo técnico de primeiro 20 anos literal, o sea, non é que tal, o sea, iso. Pero mira. Bueno, en fin, podemos soltar a pregunta xa. E despois entramos en materia, que está aquí a Edu con 3 dedos na cara que me está chamando para falar deste Girona Celta. En primeiro lugar, xente do chat e xente de vendo Discord.
¿Cuánto vale Claudio Giraldez para o Celta? Empezamos por Quen empeza? empezamos por Alex, que o tiña moi claro. Eu teño iso apuntado aquí. E mira, é moi sinxela a pregunta. De momento, todos sabemos que o valor de mercado vai variando, dependendo cousas, vale? Pois vale, os 15 que vale Javi Rodríguez Ose, os 10 Carl, os 15 que vale Rueda, os 25 que vale Román, os 20 que vale Ilais, os 15 que vale Mingueza, os 10 que vale Carreira, os 25 de Fer López, os 7 máis ou menos de Borja, que o 3 por 1 Borja estaba como estaba. Os 15 de Biliot, os 10 de Durán e os 15 de Hugo Álvarez. O máis. Hugo Álvarez, digo 15 aproximado. En total, danme 192 millóns. E contando. Hai que ver o que custa Jones o ano que ve, o que custa Tañón o ano que ve, Angelito, Óscar Marcos. Pois iso é o superávit que ten o Celta gracias ao señor Claudio Xiraldez. Que sen Claudio Xiraldez non sei se estaría Javi Rodríguez, todos sabemos o nivel que deu Carl ao lado de Unai Núñez, pido moito que Javi Rueda estivese no primeiro equipo, e non porque sexan malo, deixar claro, non porque os xogadores non sirvan, como decían algún grupo, non, a Alfon se lo inventó Claudio, a Durán se lo inventó Claudio, non. Claudio non xoga por eles. Claudio dá unas ferramentas e dá confianza. Pero os que marcan os goles e os que fan as xogadas son os xogadores. É dicir, non digo isto porque non valgan. O digo isto porque os adestradores, 90% dos adestradores de hoxe en día son unos cagarretas, non confían no que ten na casa e sempre buscan no que ten na casa fora. Entón, o valor de Claudio aproximadamente é subir 192 millóns. Gustouche a resposta? Gustoume. Faltoume algún máis, Algún máis? Quen máis? A ver, se pode meter aí a Sotelo, pero Sotelo un día vale 20 e outro día vale 3. Se pode meter, pois non sei. Dios, todos sabemos o nivel que tiña. Manu está arrancando. Charlie, o seu valor de mercado, pois eu digo, Radu xa sabía parar antes de vir aquí. Tamén, que ese, igual que damos moitos puntos a Claudio Xiraldez, o de Radu, ese que non valía, eu vou recordalo. Non Igual valía. Marco Garcés algo pódese apuntar. A non ser que fose Iago Aspas directamente a Italia a falar con Radu. Que o dúbido moito. Que podría ser tamén. Igual a Italia non, pero pegarlle aí un WhatsApp, un tal... No, en fin. Mario Seijas. Unha vez o scout fai o traballo, igual Aspas media. Eso Pero pode non sei eu se Marco Garcés, sin conocer a Radu, vino Aspas un día e dixo, mira este, fíchalo. Non sei, creo que non. A ver, está claro que o que di Alex ten, o sea, en plan, eu son 100% do que dixo. O sea, estou moi de acordo que dices tú 100 pois todo o que vale a plantilla. Pero precisamente por iso, porque é un entrenador, o sea, se o Celta é intelixente, sube e págalle unha ficha descomunal a Giraldez. Non polo tema de que dos resultados ni nada, senón porque que está facendo que o Celta solo teña plusvalías enormes, porque canto vale un xogador canto vale un xogador de canteira e por canto se está ou pode vender o Celta. Por canto podría vender, é dicir, se agora mesmo ven a Premier, non sei, agora mesmo non sei a cláusula que ten Miguel Román, pero é que o de Miguel Román é unha barbaridade, porque quero dicir, a principio de temporada, joder, eu sigo Fortuna, sigo tal, e eu tiña fe nel de que valía para o primeiro equipo, de que era pois un perfil, pois como decía, un máis box to box, estilo Moriba, pero que ahora está demostrando que é un xogador descomunal. O sea, contra o Pau que entra, cambia el o partido. Cambia. Eu non sei, porque decir, canto valía Carreira? Carreira non leva máis anos en primeira división, que había dudas de que valera para a primeira división, por Dios.
E Claudio saca un xogador aí que va xogador por xogador que deixa que, o sea, que non me deixa dúda ninguna. O sea, Claudio ten que ser o entrenador do Celta durante moitos, pero moitos anos, e o Celta non se pode permitir deixar escapar un entrenador así. Porque repito que é o mellor entrenador da historia do Celta. Casi nada, ¿eh? A min eso dame un pouco de medo decirlo, pero... Por resultados que dixo antes Mario, non, aínda non é o mellor adestrador do Celta, pero para min, tanto en capacidade como o que deu ao equipo e o que fai coas ferramentas que ten, pero está a moita distancia do segundo, pero a moita distancia para min. Sí, Mario, non sei se recordas o ano pasado, que é algo do que pecamos todos. Todos tendemos, por moito que critiquemos a Benítez no seu día cando dixo eso, pero todos tendemos, todos, en Twitter, en nos WhatsApps e tal, hai moitas probas diso, da xente común do celtismo, que agora sí que empeza a confiar máis nos rapaces, pero fai anos tamén era como estás tolo. Eu o ano pasado, recordo, no grupo de WhatsApp que estabas conmigo, eu dixen, con todo o cariño que teño a Beltrán, non me parece un paquete, parece un xogador válido pero tal, pero dicen, Román, estou seguro que se sube ao primeiro equipo aportaría 1000 veces máis que Fran Beltrán. A Miguel Román no ano pasado xa se lle veía, porque o Fortuna, o sea, era o Fortuna. É dicir, Fer López era o xogador máis bonito de ver, máis tal, pero o peso do Fortuna, o sea, o Miguel Román do ano pasado, con 22 anos en Primeira Federación, parecía que levaba 30 anos xogando nesa categoría. Eu estaba, de Miguel Román non teña dúbidas, e a xente, hai moi, o sea, no grupo de WhatsApp que tiñamos, xa sabes que hai moitos entendidos, adestradores e tal, e non sei se recordas que a xente se reía, decía, no, pero porque tes a Beltrán cruzado, non? Pois mira, Miguel Román, está ben, unha cosa das que me alegro, e non só falar do deportivo, senón de todo, do celtismo. Alégrome de que este Claudio aquí porque fixo a xente confiar na canteira, porque antes non se confiaba. Correcto. E cando eu decía que Claudio tiña que subir ao primeiro equipo, a xente, pero como vas a comparar con Claudio, que leva 3 anos adestrando, con Rafa Benítez, que ha ganado Champions? E cando decía que Javi Rueda, Javi Rodríguez estaban para o primeiro equipo, pero que primeira non é primeira ref. E iso que decía Benítez, eu recibín respostas desa e podo sacar capturas en Twitter dos meus mensaxes dos rapaces do Fortuna e a xente contestando. Sí, es que temos unha canteira moi ben traballada, que hai moitas cosas que se poden mellorar no clube, pero eu creo, incluso a Garcés, deuselle moitos paus cando vino con discurso de aceleración do proceso e tal, e o dixo Claudio e o recalcou na rolda de prensa de onte, que Antañón é juvenil, si que era un xogador do Fortuna. Correcto. Pero que é juvenil. E notouse, Primeira red cos altibaixos que ten os rapaces, porque é normal, teñen hasta os xogadores de 30 anos, Borja Iglesias mismo, que antes de Navidad era o MVP do equipo, leva 2 meses moi frouxo, é normal en todos os futbolistas, pero cos altibaixos que ten, Antañón recórdame moito ao liderazgo que mostrou na primeira volta a Miguel Román. E repito, é un neno xogando nunha categoría de adulto. Correcto. Pero eu todas estas cousas que dices, Alex, que che dicen e que che ferven a sangue, eu entendo, porque que miras os outros 19 equipos de primeira división e é normal que che salgan 1, 2 xogadores nin cada ano, cada un par de anos. Oye, ter un Oyarzábal que ten nivel para xogar 10 anos na Real, ou que te salga un Baena, ou que te salga un xogador destas características, pero fugazmente, o sea, quero decir, xa para empezar a ser capaz de retelo cando te sai un destes, pero con Claudio eu entendo que é completamente anormal, en moitos casos inexplicable, que salgan tantos. O sea, vai chegar un momento de aquí a 2 anos que Claudio vai poder sacar un 11 de arriba a baixo de xogadores seus da canteira. E isto non pasa a ningún lado. No Athletic Club de Bilbao pode ser, pero con outra estrutura completamente diferente e solo enfocada a eso. E seguramente, pois, con xogadores como pode ser Manu Fernández,
como pode ser o propio Miguel Román, que xa sabemos de que equipos ven hasta hai 2 días, de xogadores como Joel Lago, xogadores como Javi Rueda, que se non chega a aparecer Claudio Giraldez na súa vida, eu non dubido que sean capaces de chegar a primeira división, pero que seguramente a estas alturas da película estarían perdidos por ligas menores, sin duda, sin duda. E non é Sí, sin solo duda. de decir, bueno, non teño outra cousa, vou meter a este xogador por pura necesidade, saime ben un. Non, é que hai veces que hai que sentar a Fran Beltrán con 200 partidos no Celta para meter a un centrocampista do B e que che salga pois prácticamente un MVP ou un dos MVPs da temporada. Eu é por aí por onde vou de que hai certa normalidade e creo que o Celta non se debería acostumar a que cada ano salgan 2 bichos que A che ver, solventen a papeleta. Pero, claro, pero a ver, que che poda sair un xogador das características de Fer López, de Iago Aspas, de Gabri Veiga, que son xogadores superlativos, é moito máis complicado. Pero para min o que ten Claudio é que sabe aproveitar nos seus esquemas, que decir, dependendo de que perfil de xogador seña, sabe se vale ou non vale para a primeira división, pero non só iso, sabe como aproveitalo, e sabe como sacarlle rendemento, e aparte o rapaz, como ven de traballar igual na canteira, sabe o que ten que facer, sabe as funcións que tal, sabe o que lle pide en cada momento, se quere máis así ou máis asá. Refírome, para min o acerto de Claudio é o poder contar con xogadores que realmente non son xogadores punteiros, non son xogadores que marcan as diferencias, pero que precisamente o que falamos, está arriba Manu Fernández. Por favor, alguén pode me dicir, de verdad pensades que Manu Fernández é inferior ao rendemento ou como xogador a Jailson? Ou podedes pensar que Ou no Unai, seu día... vete Unai. Ou, da igual, e mesmamente Unai. Para min deu moito máis rendemento Manu Fernández que Unai, por exemplo. Que é un xogador que no seu día estuvo valorado como para ir ao Bayern de Munich. Falouse de equipos cando estaba no Bilbao, de moitos equipos por aí adiante. Estamos falando de que Manu dá moito mellor rendemento. Pero non só iso, o sea, cando moita xente dudou de Alfon entrou por a porta de atrás no primeiro equipo, había moitas dudas e acabou sendo titular, e ahora mismo xa non é que saíse firmase un bo contrato co Sevilla, senón xa está en Villarreal. O sea, estamos falando de que Claudio non só saca bons xogadores, senón acelera o rendemento desos xogadores. Acórdome unha entrevista que lle fan a Guardiola, non? Acerca do problema que hai en Inglaterra para sacar os xogadores prometedores ou que rindan en tal, que por que se trae tanto talento de fora e todo iso. E Guardiola falaba claramente que un rapaz novo donde vai aprender e donde se vai a curtir é xogando contra homes que decía el, homes de 38 anos que teñen fillos e que lle van a soplar ali e lle van a pegar un golpe por detrás e cousas así. É verdad. Donde vai aprender en un nivel máis, donde un tipo está curtido, donde ten que facer 1000 batallas e todo iso. E aquí é precisamente o que se está facendo. Estáse subindo e Claudio non ten medo ningún, porque hai que ser moi valiente para facer iso, non ten medo ningún de subir a un rapaz, de metelo a competir, sobre todo dalles o período de adaptación, de que empecen no primeiro equipo, de que empecen as disputas, de que empecen a entrenar, de que se acostumbre a outro ritmo de xogo. O sea, estánse facendo as cousas moi ben, pero non só Claudio, quero dicir desde abaixo. E creo que todo isto é un traballo en conxunto, pero que Claudio sabe, digamos, sacar esa punta de lanza que ao mellor pois, outra xente non sabe. Entonces, para min o valor de Claudio ahora mesmo é incalculable. Repito que o Celta ten que aproveitar un entrenador así, porque quere dicir, xa non é o tema de cartas e tal, é o que sacas de beneficio, pero tamén o que te aforras en xogadores que son mediocres e que teñen unhas fichas demasiado altas, cando, ao mellor, tes rapaces que poden facer aquí carreira prometedora, unha carreira en primeira división, que son rapaces perfectamente válidos e van a dar mellor rendemento ou igual que unha medianía que trouxeche. Quero dicir, por favor, que alguén me diga dos rapaces que temos un que non dé mellor rendemento que Solari, por exemplo. É que está clarísimo que Claudio ahora mismo é Dios aquí. É Dios. É que non hai máis. simplemente É o mellor entrenador da historia do Celta, xa está. Solo- E solo digo, por o tema volvo a económico. repetir, ainda que che dé a ti cousa dicilo. Do que dixo Pablo, de que non nos acostumbremos a que todos os anos salgan, Ou sí.
sendo meu giraldismo creo que está fora de toda dúbida, pero es que non é só Claudio, é traballar ben dende as bases e facer cousas xa non vou decir, porque para min a xente que está a cargo da canteira é moi mellorable e vou deixalo aí. Pero non iso, sino facer cousas se tes o talento lóxicas. O que non tiña lóxica é que Poudete e Onésimo non se levaban ben e que o Fortuna xogue dunha maneira e que o primeiro equipo xogue de outra e esas cousas que se facían hasta Pero no por eso, Correcto. aquí. por eso sin Claudio a Cando estructura non traballas vale de na nada. canteira, Que digo que por eso sin Claudio a estructura que tiñas de baixo non vale de nada, porque esta canteira Pero- xa había no 2022 ou 23 con Rafa Benítez, e que entrou Hugo Álvarez, pegou unha asistencia para gañar o Betis no 92 e saliu 10 minutos despois a decir que a distancia entre primeira e RF primeira que era moi grande e que non tiñamos ni puta idea. Pues, a ver, por eso mismo, es que quero decir que Claudio tampouco estaría sacando agora esos xogadores, está coincidendo de que el case os que está subindo os formou el, pero agora os Burcio, Antañón, Angelito e Esos tal, son- Claudio os pode coñecer, pero non nos traballou. O que quero decir é que se Alberto Suárez non traballa ben con Juvenil e Freddy non traballa ben con Fortuna e imagina que Freddy agora dalle por xogar en bloque baixo a estilo Bordalás, mete un 4-5-1 todos os partidos para defender o empate, pois igual os rapaces non subirían tan preparados ao primeiro equipo. O que quero decir é que pódese sacar, para mí é moi factible sacar todos os anos 2-3 xogadores con máis ou menos nivel, non digo que todos vayan a ser paspas, pero que iso o que dis tío pola cante, es que a Real en cousa de 3-4 años sacou unha barbaridade de xogadores. Casi todo canteirán, metendo a Isaac polo medio, metendo a Cubo polo medio, fitando a Brais polo medio, e xogadores de un nivel altísimo, pero como, o sea, Barrene para arriba, Barrene con 18 anos estaba xogando en primeira división, que si Aramburu para arriba, Zubeldia para arriba, Zubimendi para arriba, e igual, non sei, igual pois con Bordalás, pois igual Zubimendi nunca houvese pisado a Real Sociedade. Bordalás prefería un Arambarri David antes que ter o Zubimendi de 18 anos. É dicir, creo que hai que ter as persoas adecuadas para o posto e se siguen facendo as cousas ben, para mí non é nada descabellado que cada ano dous canteráns, repito, igual non para dar un salto cualitativo inmediato, pero que se vayan formando e Pero acabar facendo bastante carreira salto como, é xogar en primeira por exemplo, división. que Que digo que bastante salto é ter un xogador válido para primeira división. Claro. Por iso, es que non todos van ser Hugo Álvarez, que dende o partido no Pijuán, seu primeiro partido, bueno, no, Hugo Álvarez xa debutou antes, pero Damián ou tal, non todos van ter os 5 primeiros partidos que dis, boa, que chaval parece que leva toda, o sea, por exemplo, Javi Rodríguez, pois eu agora igual está pouco de moda, pero eu teño moita confianza en Joel Lago. Leva críticas a mansalva, teño moita confianza con el. Non aterrizou no primeiro equipo como Javi Rodríguez, que a Javi Rodríguez o soltaron aí o primeiro partido, esa era o mellor da defensa, casi. Os 5 ou 6 primeiros, Pues, aqueles foron brutales de Javi. Capitán Seral do Celta e acababa facendo unha carreira de 15 anos aquí. Entón, paciencia, e repito, se as cousas se fan ben, porque os Burcios, os Antañones, os Óscar Marcos, os Angelitos, no Juvenil, os Mateo Sobrales, os Aldrine Quibet, non se fai dun día para outro. Se tes alguén que dá oportunidades de verdad, ese xogador, igual, outra cosa que digo, se llega a estar no primeiro equipo Rafa Benítez, igual Óscar Marcos, coa proposta que tivo este Nadal, igual Óscar Marcos estaba fora do Celta, porque aquí non vou isto, polo menos cojo cartos. Estar Claudio Giraldez aquí, eu creo que dá motivos aos que están para quedarse e dá motivos a rapaces de fora para vir aquí. Por exemplo, Rueda, Totalmente. malagueño, na canteira do Madrid.
elegiu o Celta e igual pois rapaces malagueños que teñan amistade con Javi Rueda ou o Javi Rueda sendo juvenil que xogaba ya os infantís que viñan a Javi Rueda pois no Celta en 2 anos está no primeiro equipo, vou para lá. Hugo Burcio, aunque a xente non o sepa, tamén é madrileño, é de Madrid. Aquí no Celta está moito máis preto de estar en primeira división que estaría no Madrid. Entón, Bueno. que dá un abanico de posibilidades ter un adestrador, aparte do que se nera no futbolístico directamente, o que se nera é unha brutal, é moi boa para o club. Por iso a pregunta de canto vale Claudio é que eu creo que non somos conscientes do que temos. O que supón, sin estar eu nun vestuario máis de 5 minutos na vida, o que supón ter un vestuario de xente que leva xogando ao fútbol desde os 3 anos. Que despois, salvando enormemente as distancias, ves o Compostela cunha selección de xogadores, unha selección galega prácticamente, cada un do seu pai e da súa nai, que fai a guerra pola súa conta, e entendo que tamén mirar ao teu lado e ver caras coñecidas desde que tes 3 anos, pois todo suma. Eu, Mario, o valor de Claudio é que non hai que filosofar moito. Simplemente hai que mirar ao redor os equipos da escala do Celta nos últimos 8 anos, 7, 6 anos, e ver como cada verán é un drama inscribir un futbolista. Porque a Liga afoga dunha maneira que tes que cuadrar moi ben as pezas no económico. Claro, Porte xa non só a soster o equipo con canteiráns, sino a sacalos por un diñeiro que, lóxicamente, tes un xogador xoven que xoga ben a pelota nun equipo que se clasifica a Europa, carne de salir por moito diñeiro a outro equipo. Con todo isto, o Celta, ten que seguir vendendo, non por a situación financiera que ten, sino porque, lóxicamente, miras para atrás e hai moitos agujeros de antes de Claudio, ¿no? Vamos chamarlle. Pero claro, con isto... Ainda quedan, Pagano. Ainda quedan, cada vez menos. Cada vez menos, gracias a Dios. Pero bueno, ainda quedan. Si tú vendes... Este verán finiquítase o 90% da... Sí. Sí, bueno, pero hai que finiquitar. Carles Pérez creo que nos queda por aí, non? Hai que finiquitar. Unai Núñez e seguramente o Merken. Parece que gusta en Valencia Unai Núñez. Crucemos dedos. Parece que gusta Unai Núñez. Non sei por qué. En Valencia parece que últimamente están moi satisfeitos con Unai. Nos felices e contentos. Aparte... Vou decir unha cosa moi... Como se di? Cando dis algo que non é a opinión será da xente. Impopular. Eso, voy a... Impopular. Impopular, eso. Temos que facer un directo de opinións impopulares do Celta. Non é un xogador nin del 11 para cobrar o que cobra. Pero a min é ascos para o Celta. É dicir, nivel, sí. Tivo mal nivel aquí. Tivo mal nivel, joder. Aquí Unai Núñez cobraba como un camión, pero que inda por riba, tío, tiña cada pájara, que era un mal central. É mellor xogar Unai Núñez? Pois non creo que diste moito. O que vimos de Unai Núñez no Celta co de Manu Fernández. Unha cousa, unha cousa é o potencial que poida ter, porque Unai Núñez sabemos que xa xogou un nivel altísimo de tal, e outra cousa é o rendemento. Polo rendemento que deron no Celta, para min Manu Fernández hoxe en día é mellor. Unha cousa é o rendemento. Ora, como xogador e oportunidades, e tal, claro que eu penso que igual condicións pode ter máis Unai Núñez, pero polo que demostrou tamén no Atleti Bilbao e porque tal. A Unai Núñez eu creo que o pos neste Celta con esta boa dinámica e tal aporta bastante máis, con perdón, que son moi pro canterán, pero tampouco son un talibán, e aporta bastante máis que Manu Fernández. A ver, Unai Núñez o ano pasado en Europa League co Atleti de Bilbao tivo partidos sublimes. Sí. A ver, tamén quero decir... No Verona estaban encantados con él. Sí, pero tamén quero decir, creo que son perfiles moi diferentes, o sea, quero decir, non é unha boa comparación, porque a posición onde xogaría Unai Núñez para mí sería no centro da zaga, o sea, o xogar Starfel ou el. Por iso, Unai Núñez é moi distinto de Starfel.
Eu non No. digo que Unai Núñez vaya a ser o mellor central sacando balón e tal. Home, a ver, Starfel está agora mesmo, coa temporada que leva este anterior, Starfel está uns peldaños por riba. Digo, en canto a condicións e iso, pois non, podría ser cerca, pero bueno, para mí a comparación podría ser con Aidú, porque ademais teño unhas fichas non similares, creo que algo menos cobra Aidú, pero bueno. Unai cobra o dobre que ellos, pero a ver, o que digo eu, no ano que estiveron Unai Núñez e Starfel xuntos na defensa, quen era o indiscutible, Unai ou Starfel? Xogando os dous moito, pero Unai xogaba máis. É Sí, dicir, sí que Pero por Unai, demérito do demais. fallando con Claudio. Que é o que ten Unai tamén? Os pés peleados. Que é canteirando o Athletic. E no Athletic tenden moito a dispersarse cando levan 2-3 anos na élite. En outras palabras, que son moi flipados. Eu sei anécdotas, por exemplo, e menos mal que non está Unai aquí porque xa era o que faltaba, pero é moi preto de Mingueza. Mingueza e Unai son uña e carne de que estiveron aquí. Eu teño comentarios que falaronme juvenís a min directamente que subían a adestrar co primeiro equipo en pretempada e os juvenís cando tocaba gimnasio querendo facer os exercicios que mandaban, os poñían en grupos de 3-4 e Unai e Mingueza que non facían nada e dixendo ao juvenilé, tú aquí non vienes a dejarnos mal, tú quédate quieto aquí, mira como estamos los maiores. O sea, non só no adestraban eles, senón que encima, por enriba, echaban a adestrar aos que estaban no seu grupo. Mingueza con tal de non rascala, tío, que pasada, tío. Que impresionante. Pero Unai tamén. Pero eu o que digo, se Unai se pusese ao 100%, repito, eu o quero largar como que máis porque a ficha que ten é prohibitiva. Pero un Unai cobrando o que cobra Mijailo Ristic en esta dinámica do Celta, para min é un central moi aproveitable. Non ten nada que ver unha cousa con a outra. O queremos fora, creo que o 100% do celtismo, simplemente polo que ocupa de masa. Pero Exacto. tampouco tratemos a Unai como un paquete, porque, a ver, equipo no que estivo, de feito, o equipo que peor rendimento deu, creo que foi o Celta, porque no Verona claro. contentos con el, no Atlético tamén, no Valencia tamén, chegou a selección española, entón, non sei, un central como a Copa de un Pino non é, pero aproveitable para o Celta non teño ninguna dúbida. Lóxicamente ben marcado polo diñeiro que cobra. Pero Claro, non podemos ter un bo recordo, non podemos ter un bo recordo de Unai no Celta, joder. Claro, diñeiro é rendemento porque a verdade que, claro. Joder, aí con Benítez estivo francamente mal, joder. Mal. Pero bueno, quer decir, eso non implica que seña un mal xogador para nada. No, con Benítez e con Carballal tamén. Sí, bueno, pero tivo... Pero bueno, tiveron claroscuros aí polo menos. Cando tivemos que xogarnos as castañas, o que sacou as castañas do fogo foi Carlos Domínguez, Carlos, sí. Unai Estar foi a verlas vir. Eso é o que non podes permitir, o sea, pagar 4 kilos de ficha a un tío para que o partido para non paisar o teña que xogar Carlos Domínguez. Claro, pero a ver, pero por eso mismo, creo que o traballo de Claudio iso, para min o máis positivo que ten todo é que nos aforramos en ese tipo de fichas de xogadores que ao final non acaban marcando as diferencias, nos aforramos un dineral que despois se pode invertir en xente que sí que merezca a pena ou que sí que marca as diferencias. Que se trouxo a Brian Zaragoza, que sobre o papel era un pouco bomba, o sea, que acaba de levar a Roma. Ahora, quero decir, que non saiu ben aquí? Pois non saiu, pero penso que a aposta non está mal feita. Que che sabe mal? Pois sabe che mal. Que pasa? Que agora, pois, temos a suerte de que Claudio é tan bon, pois que ahora mesmo fai que Suedberg parezca Ronaldo Nazario, la madre que me parió, sabes? En plan... Entonces, pois bueno, é o que hai. Sento repetirme, pero eu xa o dixen. Brian Zaragoza, a ver, todos os reída, todos aquí descollonábanse, pero a ver, Brian Zaragoza vive de 3 anos vos, o sea, 3 meses vos, no Granada. Porque nos Asuna, sen er máis lonxe, Víctor Muñoz está facendo o triple de rendemento que deu Brian Zaragoza. E Brian Zaragoza no Bayern, o que pasa que sabemos o caché que dá facer un auténtico partidazo contra o Barcelona, que podes comer diso, e os 3 meses vos que deu no Granada. Pero a ver, Brian Zaragoza boa aposta, sí, pero por unha aposta, como ti dis, hai apostas e realidades, e por unha aposta
que ben facían falta. O que pasa que Claudio é o que dis. A Claudio daslle papel e o converte en ouro. Pero con outro adestrado, o sea, para min neste ano a plantilla tiña moitas carencias por perfis e por posicións, non por a min a aposta de Brian Zaragoza non me gustou dende o primeiro momento. Se ven cobrando menos, pois sí, porque o talento o ten e se explota aquí, pois moito mellor. Pero deixar 6 kilos de masa salarial nesa aposta... Xa, home. A ver, pero quero dicir, a ver, Naquel momento... eu refírome... Meses vos. No, pero eu refírome á idea de que se te aforras con todos estos rapaces que suben da canteira, que son xogadores xa non só titulares, senón suplentes, para facer un rol en concreto e para ter partidos e cumplir e deixar a piel e todo eso, pois prefiro que este un da casa. Para mí está clarísimo. E despois eu que digo que eso permíteche que despois ti fiches ou intentes apostar por alguén que de verdad pues, marque as diferencias. Deixan de ser xogadores que ao mellor apostas e non che saen ben e despois ao mellor hai outro tipo de xogadores que os fichas que non contan que saian tan ben e che salen uns fichajes increíbles. O sea, no seu día todo o mundo se recorda de Michael Crondelli fichado por 2 castañas o tipo, madre mía, que rendemento. Señor Augusto Fernández igual. Houve aquí, pasaron por aquí unha serie de xogadores fichados por 4 duros que ao final acabaron, quer decir, que fichas ás veces non eso, pero a min... Sí, claro. Pero refírome, para min o real acierto é, por exemplo, cantos entrenadores hoxe en España collerían a un Pablo Durán o deixarían no primeiro equipo e xogarían con eles moitos dos partidos de titular, simplemente para facer unha presión tan ben feita como se fai en algún partido a algún equipo rival. Xa non só iso, quer decir que a Pablo aporta moito máis, que está aportando goles, asistencias e demais, pero me refiro, cantos entrenadores farían iso? Moi poucos. O mismo de Pablo pues, con Manu Fernández, o mismo con moitos outros xogadores, con Damián ou con quen seña. O sea, non arriscarían nada. Ese tipo de xogadores non arriscarían nada. Preferirían decirlle á directiva me traes a este que é da miña confianza, que inda que esteña suplente ali no equipo de tal, é da miña confianza, me traes unha medianía que encima de que che vale algo de cartos, cóbrache o triple que se canteirán. Entonces eu penso que para min non é solo o que poida sacar da canteira sacarlle unha millonada, senón o que te aforras realmente por xogadores que realmente non valen ao mellor os cartos que estás pagando por eles. Totalmente de acordo. Eu teño unha pregunta aquí que facer ao respecto que creo que moitas veces pasamos por alto. O proxecto Claudio Giraldez, a maneira de entender a súa figura no día de hoxe, e incluso tamén que cal o seu discurso, que se xa capaz de sentar aí a Aspas e moitas outras cousas, entenderíanse si houbera necesitado un ano de adaptación como pode necesitar cualquier outro futbolista, pois que o propio Claudio o sea, chegara e os resultados non acompañaran. Porque é moi fácil que a xente confíe en ti cando gañas, pero claro, eu entendo que todos estes entrenadores aos que vos referides fichan algún xogador da súa confianza porque se despois salía o rapaz de 18 anos dirán que o entrenador non ten nin puta idea. Entón, claro, como te vas a xogar, estás a 2 puntos do descenso, vas ter narices de meter un rapaz. Bueno, pois Claudio tuvo narices de meter un rapaz cando o peor estaba o Celta e seulle ben. Se non lle houbera saído ben, Iago Aspas hubiera sido capaz de estar tranquilo e sereno no banquillo, todo o que veu co tema dos canteiráns, de que xogue Pablo Durán por diante de outros xogadores, etc. Alex xa contestou. Non, o digo 25 veces, non vamos a falar dun ano de adaptación, que sabes que a mí me gusta dar paus, pero vamos, tamén máis que un tonto un lápiz. Non vou falar diso, xa de que Claudio o primeiro ano métenos en Europa e logo 7 empates seguidos e puto calvo, e puta rotacións, e puta non sei que, sí ou non? Sí, é verdad. Non ten ni idea, se hai que cambiar o adestrador, que as rotacións ten un límite, que non sei que tira. Eu vin no partido do Stuttgart, a xente do meu grupo igual, no, es que está tirando la Europa League porque están jugando Marcos Alonso e Starfelt
que levan mancados non sei canto. Mira o que tira a Europa League como está. Non sei, pero Bueno, non, o sea, non. aparte Levándonos a Europa League, estou convencido polo que sexa que Claudio perde 5 partidos seguidos e as críticas volven. sí, E sin iso é duda, algo sin que duda. me enerva, Pero que aparte, Puto mira, cargo, chamoulle. pero nas malas non. aparte, vamos dicir unha cousa, e vos lo digo así, o sea, eu acórdome xusto cando chega Claudio, quedan 10 partidos ao final, o primeiro que fai Claudio mete 2 chavales da canteira, que Seus meta, amigos. Me olvidaba dos seus claro, amigos. que digo, que meta Hugo Álvarez pode, o sea, causou menos, digamos, rebumbio, porque ao fin e ao cabo Hugo Álvarez sí que fixo algunha actuación boa con Rafa Benítez, tanto en Copa como algún partido de Liga, e sí que se lle vían cousiñas, Pero Damián, pero claro, mete a un Damián que hostias. os que víamos o Fortuna non nos extrañaba tanto. O sea, extrañanos e dices tú, oye, que huevos, sabes? Porque non pensas que se bote tan adiante. Pero sabíamos que era un rapaz máis que válido. Ahora que canta xente mete a Damián e se queda con cara de este está loco. O tema é que acaba salvándonos nunha posición cómoda, acábanos salvando, Claudio, e o tema é que demostra que se pode, o sea, en situacións críticas e jodidas, que se pode apostar igual pola canteira. E demostra, cho, non con calquer cousa, con feitos. E resulta que despois, o ano seguinte, acórdome perfectamente no grupo de WhatsApp que temos de Celtas de Andrade, da peña onde son de Vilalba, e un dos meus compañeiros pon, es que no, partido contra Real Sociedade, donde marcara Pablo Durán 2 goles. Doblete, Acordades doblete. vos? No noso grupo tamén. Acórdate. Escoita, e dice un dos meus compañeros de peña, no se puede salir a jugar con el Fortuna. Cando acabou o partido, ao meu, o primeiro que me saleu de escribir no grupo dice, carallo como xoga o Fortuna. Entonces, o tema é que o demostrou, sempre vai demostrar, pero toda a razón ten Alexandre, porque digo, van a pasar 4 ou 5 partidos dunha mala racha e vanse discutir cousas de Claudio e vanse tal cando ten máis que demostrado todo. Creo que estás a trabucarte porque iso non foi no teu grupo. No, eso foi no de Vilalba fijo, o sea, porque aparte eu levo puteando esa persona durante tempo. Igual que no outro tamén pasaría ou pasou algo similar, tamén pode ser, joder. Escoita, non, similar non, igual. Dixeron textualmente no noso grupo non se pode sair co Fortuna e ti dixiste a mesma contestación. Carallo como xoga o Fortuna. Iso o teño en captura de WhatsApp. O sea, iso foi tamén no noso grupo que temos con Abel e con esta xente. O sea, Bueno, iso foi aí. xa sabedes, xente do chat, Cando veron a Alfone a Durán grupo moi repetido nesta canle, no que eu nunca estuve, vetado completamente, bueno, pois nada. Pero pues, eu xa non estou, xa non estou sí, nese grupo. O Mario Sejas que se quentaríase algún día e marcharía a tomar por saco e dixo, bueno, pois xa está. A ver, que o periodista aquí ten os aires de Pedrerol. Eu quero terte en algún grupo, e ti non, que non quero que sepan mi número de teléfono. Así que non te queixes de vicio. Tú tamén mira que ten guardada, o tío, Quería meter con cada camándula que digo, pero esta tropa, que carallo é todo. Bueno, en fin. Debe estar a xente moi de acordo con todo o que dicimos, porque hai aquí 55 mangantes, dos cuales 35 estarán xa dormindo e outros estarán acabando de dormir. Están moi calados, a verdad. Tendo un emoji, hoxe, de Claudio Giraldez, cun couso dun helicóptero na cabeza, pois non usar ese emoji, pois non sei a que estamos aquí. A verlas vir. Un cagorra do Celta e outro comendo polo aí como se non houbera mañá, que eu non sei cuántos muslos van xa. Ven con fame, O tío ven con fame. Eu veño de adestrar, estou mollado aínda, que entrei pola porta e directo aquí a mesa para cumprir, porque si me ducho, me seco, ceno e tal, pois entro como a outra vez, ás 12:30, e non deixo que os vayades a dormir. É verdade. Bueno, o que temos claro é que se en algún momento che fallo de entrenador e esos traballos que tes, que si montas un KFC triunfas como la Coca-Cola, por se che ve comer aí cunha ansia ten boa pinta, joder. Isto o prepara a miña muller. Que no KFC é todo rebozado. Aquí carne. Aquí hai calidad, hai calidad. Ademais, teño unhas leiras con ela porque gustalle moito o KFC. E di sempre, vamos a KFC a cear.
Para que? Para pagar 30 euros por 4 pezas e ti na casa o fas moito mellor, anda. Comproche dos polos enteiros aí no Eroski que non, nin comparación. Algún día convidareivos Bueno, a Alex, comer. Hombre, eu Pois se non, vamos a se non o fai acabar. Alex, eu paso. Facer Imos traballar a pobre muller. pedindo pizza. Imos acabar pedindo pizza. Bueno, bueno. Non me sacas. Cada un Pero ca a súas ver, virtudes. a miña muller é de formación profesional, e gustalle, que ya ten a carrera de chef, e gustalle cocinar, vamos. Pois entón, tanto Eu cachopo e pago- tanta historia, podíamos ir comer a casa deles, que igual non salía máis barato, Mario. Non a min desde logo, vaya. A mí, No. Aquí non te escabullas, o sea, se vas perdendo a apuesta, te jodes. O sea, aquí hai que se val, pagas cachopo e se acabó. Non estades preparados por renacer goleador de Fer López, amigos. Eso sí que vai ser... Non se che Oye, escoita, Pabliño. A que fallou Fer López Agora. outro día, tío, foi para joderme a min a aposta, E que pega no pau Ya. despois de pegar no defensa. Non me jodas. Tío. De todas maneiras, para min non finaliza ben, O sea, non busca nin ángulo, nin tal, tapa ben o defensa, Pero ben mallado tira, de dá no correr tipo, todo o ao final campo. sale no pau, pero para min non define Tú ben. mira onde empeza, que empeza casi no Ya. córner contrario. Pero iso que... mira que jugoso, mira, Sí. mira. Hasta Aquí Pero cada, que estamos, cada que loco estamos- con su tema. creo tío. que estamos nun directo do Celta ou de Masterchef, isto Este que é pasa aquí? Impresionante. Impresionante. Bueno, falaremos algo do Celta e Girona, non? Partido raruno, partido especial e partido bonito de ver, por que non? Sobre todo a partir do gol do empate do Celta. Creo que a min durante o partido acordouseme moito o nome de Mario Seijas, porque estuveche moita parte da primeira parte da tempada recordando o gran partido de o señor Gazzaniga contra un Ferran Yudulá que desde entonces baixouse a persiana e pensaba que se iba a volver a repetir a puñetera historia, porque ten aí un par que para o puñeteiro argentino que digo, Sí, parou ben outra Gazzaniga. vez igual, pero a Yudulá tamén hai unha que lle para incumpeu, non sei que carallo, Bueno, pero Jude Glavengouse, vaya cacharrazo, vaya gol, madre Para mía. min dos mellores, Ollo, mano. outra cousa que Xunto co outro mencionar meteu que el. outra cousa que mencionar co o Galicia en goles bueno, non sei se é o Galicia en goles ou iso, que sacan os goles dos equipos galegos a ver cal é o mellor, En xogo. e o de Jugla e o en xogo. Perdón. Sí, había un e da Sarriana. Había por aí, e resulta que non sacan o de Jugla do Celta. Hai que tirarlle as orellas a esa cadena, Non entendo eu, Non sei, Hai que- que pasará? É máis, que entre Dolores Crotal no directo. Centro de lo escrotal aquí rodan cabezas ahora mismo. Ostras, Dolores Crotal, macho. Dolores Crotal que era unha persona completamente random que nunca quería falar cunha foto dunha muller nos space aquelos que facíamos e de repente agora é unha lenda do antideportivismo e un referente o azote da televisión de Galicia e moitas outras cousas, Gústame o crecemento de... Máis concretamente de a banca en xeral. De a banca, do director de deportes da TVG. Sí, dalle cancha. Bueno, que a aliñación, Mario, entendo que non hai moito que dicir, non? A min sorpréndeme xuntar a Carlos Domínguez e a José Faidú, pero vendo o que hai tampouco hai moito máis onde tirar, non? No, a ver, eu penso que a nivel defensivo para min eran máis lóxicos os dous. Quizáis eu dudaba de Javi por haber xogado en Europa e porque últimamente acumulaba minutos e pensei que de cambiar a defensa casi tal, decir, pois xa que a cambio e toda, non? Entón eu pensei que igual quizáis o sea, Carlos Carlos tiño aí fijo, porque lle deu uns minutos e falou moi ben outro día del, polo tanto dixen o sitio de Marcos está adxudicado. Algún hasta decía que igual podía xogar Ristich, pero eu non o vi así. Eu penso que Aidú, tal e como está tamén un pouco estruturada o equipo, todo iso vai ser o que supla normalmente a Starfel e ademais o último partido que fixo non o fixo nada mal, así que repiteu e para min volve a facer un bo partido. Tiña a miña dúda en Javi Rodríguez, pero que ao final, bueno, sí, apostou por él, despois que
non se lle viu tampouco tan cansado, nin tan mermado, nin tal. Penso que Javi está a un nivel tanto físico como demais moi ben e nada, a única dúda que tiña, pois quizás era esas. Despois tiña claro que nos carriles igual podía variar, pero pensaba tamén que Mingueza iba a xogar si ou si. Había xente que xa pensaba que había tema Mingueza tamén, que é Hombre, raro. o tema é que non forzara a puta amarilla na ida do Pau, que eso foi unha neglixencia impresionante, Dios, sabendo que Bueno, non iba a xogar a volta. xa, Joder, en fin. en fin. E despois, bueno, Carreira está a un nivel que agora mesmo ten que xogar porque aparte penso que a nivel defensivo é o mellor dos carrileiros que temos con moita diferencia. Pero chega a línea de fondo e con Encima, oxígeno claro, na cabeza. encima aporta arriba, porque quer decir, non é un lateral que non tal, senón chega aos metros arriba, non é un encarador, non está facendo aí demasiadas cousas aí de desborde en ese aspecto, pero sí aporta moita verticalidade, dá vos pases, manéjase ben, decide ben arriba, polo tanto eu creo que vamos, non é só o que esteña aportando en defensa, senón que en ataque tamén está aportando moito, e para min Carreira agora mesmo A pé para cambiado, min O non sou do- Johnny Otto O non sei 2.0. yo ni Otto, a pé cambiado. Sí, pero refírome que para min dos carrileros é a nivel o que mellor está, pero con moita diferencia, porque é o aporte en ataque e en defensa. O sea, para min é que cero dudas con él, é espectacular, o sea. Eu o tema de Carreira alégrame especialmente, porque é un rapaz que sí que eu entendo que xa se vira fora do Celta. Non é que con eso, Antañón ou o propio Hugo Álvarez. Non é decir, joder, mamar, porque o tipo entre pitos e flautas hai que pensar que un ano en Miranda de Ebro, outro ano en Villarreal, que nada, que chega a pretempada e te dan porta. Mandanche xogar o Elche, ningunha das cesións quitando, eu creo que a do Mirandés sí, e un tramo do de Villarreal tamén, pero despois en Elche tampouco acaba de encontrar o seu sitio e demais. Eu entendo que fora un xogador que xa se dera por vencido o Celta. E tú mira, cos anos que ten, que non sei que terá 24, 25 anos ou algo por estilo. 25 creo que ten. 25. Pois está sendo un dos 3 xogadores máis destacados dos últimos 3 meses no equipo da súa vida. Eu recordo falar con el, non sei onde estaba, en Villarreal, creo, que entrevistara o Pacanle e díxome, joder, xogar no Celta o ano do centenario sería un soño, ¿no? Pero como que vendo moi lonxe agora, pois chegados a estas alturas, é difícil non, en primeiro lugar, non alegrarte por este tipo de historias, e en segundo lugar, para esa xente que enche o estadio todos os partidos, pois non verse representado neste tipo de rapaces. Creo que todo isto suma para ver o Celta que vemos hoxe, para ver a cara do Celta que temos hoxe, e ter un equipo, e sobre todo un clube que é referente en moitas cousas en Galicia, pois tamén por este tipo de historias. O que non é moi daqui, aunque parece que lle queren adxudicar algún barrio de Vigo e tal, pero que non para é Ilais Moriba. O día que falte este tío, cuántos minutos leva Ilais Moriba? Aparte non é precisamente un xogador... Por que trocas de cousas así tan rápido? Pues, igual tamén quero falar de Carreira. Perdón. Engadir Tes razón, que adiante. por moi difícil que o tivese coas cesións a outros equipos, tamén o tivo difícil dentro do vestiario, porque algún capitán non o quería o no equipo. E con isto pecho o tema Carreira. A vos entendedores, poucas palabras. Alex, que dis de Ilais, do país? Alex, temos que facer, repito, un directo moi como Miguel Quintana de opinións impopulares do Celta. A miña primeira sería que a tempada europea do Hugo Mallo cos anos está infinitamente sobrevalorada. E deixo aí, non quero reaccións. Hai que pensar en opinións impopulares. Eu de Hugo Mallo, a ver, bailanme os anos. Eu sei que hubo un Hugo Mallo antes da lesión grave que tivo e outro. Correcto. Non ser eu o que poña en dúbida os primeiros 4, 5, 6 anos de Hugo Mallo, porque para min, xunto a Mario Gaspar do Villarreal, tiña que ser os laterais dereitos desa selección que non quero que vaya ningún xogador do Celta,
porque es verdad, non quero que vaya ningún xogador do Celta a selección, pero tamén por outra parte, cando non nos convocan, Me cago en son. síntome de decir, por qué? Porque xogan no Celta, sabes? O sea, isto é a relación tóxica que teño con iso. Se o levas mal, e se non o levas... Sentimentos vamos, encontrados. iso é. Pero vamos, a miña opinión impopular é que me mate o celtismo, A ver, quero haters, hai Empezamos, moito que non discuto empezamos, por aí, Un cebo. para min sería que Hugo Mallo é un dos piores capitáns, quitando o tema deportivo, que foi un xogador para min como a copa dun pino, mentras lle durou o rendimento, pero que é un dos peores capitáns, se non o peor que tivo o Celta. E ademais, cuántos anos de brazalete lle quitou a Iago Aspas, que isto é algo para E crucificar. a Sergio Álvarez. E sobre todo a Sergio Álvarez, porque tamén Iago Aspas, ora, cos anos pois ben, pero nos seus inicios tampouco era que Non era un pois, exemplo, o xogador do Celta con máis luces, É sabes? verdade. O sea, para min Sergio Álvarez é o que ten que representar o celtismo. Para min, o sea, unha cousa é o nivel deportivo, que non vou a comparar a Iago Aspas con Sergio, pero Sergio a nivel capitán e a nivel de representar o celtismo e representar Galiza, para min non había mellor capitán que Sergio Álvarez. Alex, estás bebendo agora o xugo do contramuslo? O xugo de... Do contramuslo. Non. Isto é gazpacho. É o que imos consumir a base de ben nas semifinais da Europa League. O Pablo quería che Hostia. mandar o Pablo quería che mandar aí e de beber albóndigas. Hostia, que ingesta se mete este tío a golpe de buena noite. O gazpacho é o que máis se vai consumir en Vigo nas semifinais da Europa League. Aquí queda dito. Non adiantemos Por certo, ahora que se me veo a cabeza, ainda que non veña a cuento, acordadesvos de Madalena, non? Xa non volveu. Madalena, Como xa non hai tío. fichajes, Madalena xa non apareceu por aquí máis, Madalena, non ¿dónde apareceu a anda? comentar. Pero refírome, Está Luis Madalena Ajá. decía que iba a vir un de Portugal ou un portugués. E por aquí non apareceu nin portugués nin Portugal, non? Que eu sepa. Por eso non volveu. Madalena. Madalena. Ou Mariana Madalena que nos tenos engañados, Madalena. Sí, igual quería desviar un pouco a atención, Bueno, desde a presidencia é o que se trata moitas veces, non? Mandar globosondas, como... Agora que o penso, igual vou troco do tema, Mario, porque senón estamos a falar mal de alguén, ti estiviste listo porque quedaste calado, pero a ver que non aguantamos Razo ahora. Creo que xa me está petando o WhatsApp. Pero Morrazo xa non é tan fan, por chamarlle de alguna forma, de Hugo Mallo. A ver, é coleguita. Bueno, foi no. Bueno. Eu lin cousa de Morrazo. Bueno, en fin, non... Hai que imitar a Morrazo. Se ten que dicir algo que o diga Abel por aquí, cando queira, está invitado aquí a Canle, pero que o diga el. Exactamente. Eu desas cousas prefiro non falar nin tocar. Exactamente. Mario, cual é a túa opinión impopular do Celta? Para iniciar e por a xente en vereda do que pode ser ese directo. Opinión impopular do Celta. E nós temos que decir, bueno, eu máis que Alex, porque Alex seguirá mandando o polo e nin te escoitará, se é unha barra basada ou se podemos estar de acordo. Pero partindo de que sexa impopular. Opinión impopular do Celta. Iago Aspas é o mellor xogador da historia do Celta. Bueno, carallo. Espera. Un momento. Que petou. Non, que petou. Xa está, estamos de volta. Digo que se a Rubén Blanco lle houberan respetado as lesións ou houvese marcado época aquí no Celta. Barra basada. Non sou para nada fan de Rubén. Querendo moito a Rubén. Bo tipo. Sinto moito, pero para min... Por eso é unha opinión impopular, coño. Fantástico. Outra de Alex, veña, que ahora estou me viciando. Joder. Estou me viciando. Unha máis de Alex, por favor. Aí vai. Unha máis de Alex, que lle gusta moito soltar machadas. Opinión impopular de Alex, por favor. Non sei. Tírame un nome e a digo, non sei.
que me pillas en frío, non sei. Bueno, vamos te deixar Eh, pensar. Non pasa nada. Vámonos reservar po directo no a caso de... plantilla da Europa League do 2017 é a peor do regreso a primeira quitando o primeiro ano. Vaya barra basada, chaval. Eh? Barra basada absoluta. Estou falando do plantel. Sí. Barra basada absoluta. Non o 11 inicial. Igual estou Bueno, un sí, pouco, pero- a ver, quero dicir, pero hai entendo que moito hai de- algo se pero, tío, ten cousa, eu tampouco creo que fose Home, a, hai para moito, nada. Se hai quero dicir, moito José tiña un Naranjo, 11, Álvaro Lemos no, e tal, que claro que é de escoita, relleno, escoita. pero Frena, hostia, frena. Que veo Digo, despois, Ten Junca. moita razón, Alex, en que tiña un 11 que te cagas, porque era un 11 moi pepino, pero é que tú miras pa o banquillo e choras, E choras, Tampouco, Tampouco. Ese equipo. A ver, Radoya, bo rendimento aquí, pero tal. A ese equipo eran Bas, Otuku e Iago. Porque Guidetti ten moita aura, pero nunca foi unha maravilla de dianteiro. Bongonda era o que era. Roncaglia, Cabral eran o que eran. Johnny sí que estaba un nivel espectacular. E Hugo Mayo, a opinión impopular de Pablo, é que a súa temporada de Europa League foi non sei que, o sea que portero estaba Sergio, e con todo o cariño que teño a Sergio, mira as verbas que dediquei a Sergio fai pouco, pero tampouco é un porterazo como a Copa de un Pino. Entón, a mí no que se fixo ese ano, de que se va Nolito, se va Orellana, a mitad de ano, e traes a Rossi, a Jules Sager, e xogas coa unidade B de Ochelo Díaz, cunha ya pa allá e outra pa cá, Señé, Jozabez, Pecheik, Giuseppe Escoítame. Rossi con 47 Escoítame, anos. Alex, vouche dar nomes da seguinte campaña esa, por exemplo, empezando pola seguinte. Fran Vieites, Un Dani Maxi Gómez Sotres, de 18 goles. Rubén... Un Brais Méndez Espera. convocado pola selección. Dale a dalle. Espera. Rubén Blanco, Sergio Álvarez, repartíronse a titularidade. Johnny, Diego Pampín, Hugo Mayo, Cabral, Mazán, Allende, Roncaglia, Sergio Gómez Fontás, Lobotka mirando pa O mesmo Cuenca, que na Europa League. Brais Méndez, Dani Vaz, Radoya, Dani Molina, Jozabez, Tuco Hernández. Arriba, No. Iago Aspas e Maxi Gómez. Falta un. No medio. Nese medio campo falta un. Despois da temporada da Europa League fichamos a Stanislav Lobok. Sí, está aquí. Xa o deixen o Simplemente con primeiro. iso xa. Bueno, Lobotka é unha subida de nivel de cuidado, En remor. Denis Eckert, tío. ¿Dónde está este tío? Bueno, é certo que este non é o mellor exemplo. Tens razón que No, non. Denis Eckert non estaban en Bélgica. Eu penso que sí, Sí, o en Bélgica, sí, no Unión San Giroao por aí andaba. Pero que estuvo adiantando e estuvo vendo a Thiago Gallardos, Franco Cervi, Solares. No, pero que xogou e marcou goles, o sea, estaba a facer bons papeles. Sí. Bueno, estámonos desviando para variar. Estas alturas son xa para desviarse. Vou tirar algo aquí coa audiencia que o tirei no grupo de WhatsApp e como ignoradesme, o digo, se queres facer un programa de iso, de opinións impopulares, eu tamén quero un programa da miña confección da plantilla como ten Mario. Soy un envidioso. Pero teño moitos xogadores dos que falar que gustarme. Vou tirar un nome para o ano que ven, de dianteiro centro. Aquí he venido a hablar de mi libro. Carallo. Vas quedar de este nome, Rafiu Durosinmi. Con iso, radiante. Non sei escribilo, como va a apuntalo, tío, que me estás contando. Como? Rafiu Durosinmi. Para o ano que ven. Están ben esos vídeos, Dianteiro fetiche agora mesmo. Podemos facer un vídeo a 3 ou facer un directo, máis ben. Propor aí nomes ou directamente recompoñer a plantilla. Cualquier día recompor a plantilla. Garcés, dou a miña palabra neste podcast en directo que a Garcés voulle comer a orella tras cada postpartido do Fortuna e do esto e voulle meter a Rafiu Durosinmi na cabeza si ou si. E o vai mercar solo por calarme. Ou iso ou me veta a entrada a Balaidos. Pero para mí é un dianteiro que para o que propono
cando deixas un ano máis ou 2 anos máis, pois xa... E como iso, hai moito rapaz moi xoven que creo que o Celta ten que O sea, tú ten solo que poñer o rapaces inexpertos, ¿no? Pero que Sí, a xente gusta a salsa de decir, buah, un tío do Manchester United, hai que fichar a este. mira, o último rapaz do que me encaprichei tanto como Rafi Durosinmi, que tampouco vai ser aquí unha estrella mundial ou tal, pero que conocemos no chat aquí do Calde, que a veces se pasaba a Chema Ereaga, verdade? Ten un foro Fame Celeste, pois aí din unha turra co Thiago Almada de Vélez Sarsfield, e mira, ahora no Pero, Atlético, que ahí sí, está. que non é unha superestrella mundial, pero Thiaguinho Almada era moi bo no seu momento, e a min gustame moito, máis que fixarme en xogadores cando teño tempo, eso sí, pero máis que fixarme en xogadores feitos, porque a isos casi non pode acceder ao Celta, gustame mirar moito xogadores xóvenes prometedores no momento de fichalos, xa como son un fan eu, por exemplo, da dirección deportiva do Dortmund, sabes? Que ficha talento por todas partes e logo o fai funcionar. E creo que esa é a cousa para crecer. E xa que temos unha boa canteira, pois fichar as cousas que non dá a canteira do Celta, como a potencia física e tal, e ese tipo de xogadores xóvenes gústame moito fijarme neles. Bueno, lóxicamente, é un porro que xa seguramente por aquelas era imposible para o Celta. Teño un tuit en 2021 A ver, pondo. Decía Aspas en partidazo Cope que de vez en cuando le comentaba a Miñambres algún nombre a tener en cuenta. Julián Álvarez, hágalo. Bueno, a ver, claro, igual Julián Álvarez hai un en 2021 igual xa metera horrible. 5 goles en el Libertadores, sabes? Non sei. Pero vale, gústame o Pero a rollo. ver, Eu, Thiago Almada chegou moi pronto ao primeiro equipo con Vélez. Non sei se debuta con 16 anos. E de aquelas, o sea, de Thiago Almada ten en conta que de Vélez pasa atrás, o sea, vai a MLS. Eu creo que por eses anos se mete o Celta que facía 2 anos, 2 anos que había metidose na Europa League, pois non sei. Despois do meu foi como superei eu a imposibilidade de traer aquí ao Chucky Lozano, que eu era outro enamoradísimo, o sea, Chucky Lozano. absolutamente todos os partidos de Pachuca por Irving Lozano. E cando eu vin que o Celta quería Irving Lozano, o sea, tiña que aguantarme a muller, que hasta despertaba para ver os partidos de Pachuca. A este imos fichar, a este, e para que logo me traigan a Remor. Por iso non me gusta Esa pobre muller, Mario, as que tuvo que digas ese pasar, nome. Buah, ollo que eu era... vou aportar eu o meu tal 21 de 1 do 2023 Ajá. que Matei Safonov queda libre, probablemente o maior talento da Liga Rusa baixo paus. Vendo o rendemento de Marchesín, eu portaría por el para o Real Club Celta. O caso é que se un equipo ten dúbidas, o caso é que o equipo ten dúbidas se quedan en primeiro ou non. Non sei se alguén dese talento tería intencións de vir. Quer decir, porque o sea, Safonov viña con un talento tal. E contesto a ti, a ti, Pabliño. Amén. No, a Pablo en Twitter, o 12 de 2 do 2023, o sea, un mes despois ou pouco menos, David Soria acaba contrato en verano. E contesto cheo de baixo, Safonaf, eu apostaría duro por el. Acto seguido, o sea, claro, menciono che no 2024, xa digo, mira quen é o porteiro do PSG hoxe, Pablo, e tú, de coña. Xa, pois Safonov agora mesmo xa lle quitou a titularidade a como se chama, ao outro, ao francés, bueno, da igual. Pero me refiro, ahora mismo xa é titular, ahora mismo Safonov está rendindo máis, é o porteiro titular de PSG. Casi nada, de Luis Campos, que mande pa aquí. Oye, eu, Mario, sinceramente, creo que podemos estar neste directo hasta as 2 da mañá e Alex seguiría comendo polo e bebendo gazpacho, mancho. Pero que saque, de repente volve ter un vaso cheo de gazpacho e aparece outro cacho de polo por aí. Impresionante, Dios mío. O palleiro sin palla non se fai, O que debe gastar esa pobre muller, Dios mío, en darlle de comer. Ou tú, o Alex traballa, ou que penses que vai estar aí nunha oficinita sentado como a ti? Non, o Alex ten que dar callo, carallo. Efectivamente. Dende as 5 da tarde hasta 11:30 aí na Bouza mollándome.
e pola mañá traballando na huerta, pois hai que manter a liña. Hai que mantener aquí. Eu manteño a liña, a liña curva. Home, eu tamén. A liña de... Antes eran outras liñas, agora xa A liña da a Concepción. liña de Casado. E xa que falas de porteiros xóvenes, o que teño apuntado na miña senda, que xa é medio realidade, está na élite, pero creo que o Celta hoxe en día podería fichalo, aunque Conrado non fai moita falta, pero gústame moito Sion Suzuki, do Parma. Buenísimo. Porteiro de 1,90, Buenísimo. Buenísima vai moto. moi ben por Buenísimo. arriba, 22 anos. Buenísimo, O buenísimo. que pasa que Está facendo unha Conrado, temporada increíble, Está facendo unha temporada pero que perdeu a flipas. titularidade. Agora está sendo suplente, por iso no Parma Está sendo suplente? Pois joder, eu. Se agora fichamos sí, a Suzuki, comezou como titular a tempada, pero está sendo suplente. carreira Me dun lado gústame e moto moito. do outro. Pois, claro, a ver, Pero eu claro, Conrado agora non ten eu probablemente tirando porteros, e xa que temos a Radu non ten moito sentido. ahora a italiana é a que máis sigo porque, bueno, creo que xa comentei algunha vez que o meu jefe é aficionado do Genoa a tope e a veces pois ven os partidos xuntos e cousas Así así. que ese jefe que dinamitou a nosa viaxe a Lyon, ¿no? Ese mesmo, ese mesmo, ese mesmo. Si E hubiera nada, fructiferado entonces eso. eu os partidos do Genoa prácticamente todos os vexo, todos. Por eso tamén conocí a Radu, claro, pasou polo Genoa. Por eso tamén ao principio de tempada eu dicía que, oye, que era un portero máis que apto para aquí. O sea, en plan, sí que o Genoa sigo aí moitísimo. Bueno, por eso tamén Aaron Martín está vexo ali e ben e todo iso. Mítico E Arón, bueno, Di por aquí eh, Esteban Oia. A min gustoume Zivkovic do Pau de Salónica. Bo pelotero. No, Zivkovic ten, se Zivkovic xogaba no Benfica con Cervi, Eso, tío. ten 43 anos polo menos. no, tantos non, pero maior é. Ti que sigues a Serie A, la Orienté, que tal che parece? Bueno, Dos juegos. o francés, non? Bueno, ben, bon xogador, carai. Pasa que no. Claro, Non sei canto lle dá Transfermarkt, pero non sei, non está sei. tampouco está nun equipo top, tampouco es que teña unhas cifras descomunais, es máis o xogo que aporta que as cifras. Oye, está dicindo Luis Real aquí con moito criterio. 14 millóns. Dubicas demasiado marcando as xa. diferencias en Italia. Cuidado con Dubicas. Bueno, ¿Qué? como Bueno, foi ahora avanzado. ahora está xogando máis, está marcando goles. Pero Dubicas, mete a verdade que sí que- métenche un gol cada dos Vaya partidos. moi ben. Pero Todos bueno, vecinos. Non nos Quer queda decir, volta nin vamos. Pero quero dicir, un tipo que se borra cada 2x3 de mí, no. O sea, en plan, o que hai que se necesita aquí é Un soldado. alguén que entenda a filosofía de Claudio e que cando teña que entrar para tal, entre para tal. É que decir, mira Jude Glad, tío. Cero queixarse, cero tal, traballa ao máximo. Ao final xa aportou máis goles que... No, bueno, ou aí está, non? Creo que aportara a Dubicas tamén 4 goles nesa tempada, o sea, en fin. Sí, máis ou menos. Pero como pode ser, Mario, que sendo fan da Serie A non conozcas a Durosinmi? Volvo ao tema Durosinmi. Bueno, a min gustame Durosime. Estás aí co Durosime, claro que me gusta, é bon xogador, o que pasa que eu que sei, joder. Non sei, pero pensei que decías que non o coñecías. No, Pois claro que sí, joder. disculpa. O que pasa é que estaba vendo aquí, en plan, porque quero dicir, nada, a curiosidade, como la orienté, o sea, ten 14 millóns, eu a quen seguía bastante, que está ali de tal, era por comparalo con Pinamonti, que foi dianteiro do Genoa, e por saber en Sí, que pero valor estaba Pinamonti. Pero bueno, Sí, Pinamonti bastante máis irregular, é outro tipo de... é máis dianteiro, non é tan tal. Pero eu penso que na posición, por exemplo, de Iago, donde xoga ou iso, tamén podría ser un xogador interesante, o que pasa que 15 kilos vale. Eso que non está tendo un rendemento moi alá. E despois está o mítico Domenico Berardi, que xa estamos falando xa de palabras maiores, que pase 31 aniños xa, É mítico, pero é que me encanta porque, quer dicir, a min o bonito de Domenico Berardi foi que o Sassuolo descende, el se queda ali Quedouse. con un par de huevazos, Serie B e outra vez ascender o equipo, que para min non creo que se mova dai, o sea, agora mesmo e tal. É que tamén está un xogador que sonou moito para o Celta, que é Aster Branks, que sonou Hostia. moitísimo para aquí, está por Sí, ali. pero non está xogando nada.
xoga pouquiño, xoga intermitente. Está titular, suplente e tal, está collendo minutos, pero bueno. A ver, date cuenta que ainda ten 23 anos, hasta os veranos. Pero bueno, quero dicir, sonou moito para aquí, pero vamos, que creo, é dicir, non creo que no seu día, se pagásemos o que querían que pagáramos, non creo que houvese dado un rendemento que esperábamos. Que Ni de moito Likes, menos. Creo por que era un rapaz así prometedor, pero depende moito do entrenador que tivésemos. E desde logo que con Benítez moito non faría. Pon aquí de Quintáns. ¿A qué hora sería el postpartido y acaba el reportaje de la Serie A? Oye, en absoluto que decía Carlos Moi bon. Álvarez acaba contrato en junio de 2027. Carlos Álvarez. Xogadorazo, Carlos Álvarez. Xogadorazo. E co Levante en segunda, bueno, o Celta se está listo. Creo Bueno, que o para Celta Celta- está en posición de levarse esos xogadores. O que pasa que Falan, non sei falan se- de certos xogadores así interesantes e tal. Estábase falando algo, hai algún rumoriño aí pequeno do marroquí que non me sale ahora o nome, do marroquí do Oviedo. Non me sale ahora o nome. Díaz Chaira. Sí. Ese, Ilias Chaira. Coño, non me salía. Bueno, Hai algún Tamén- rumoriño de que o Celta lle ten algo de ollo botado. A mí lo que me gusta moito polo seu desequilibrio é Hassan, pero vamos, que Sí. ten menos luces que Sí, menos luces que Claro, Hassan é un mítico, como diría eu? Sí, o sea, ten talento, ten un... O que pasa é que está... para mí, sen dúbida o mellor rete de toda a liga. O máis que Lamine Yamal, o que pasa que logo non aporta moito máis, de aí Xa, o repito, o rapaz debe de tener menos luces que yo non sei. sí. Ten pinta, Podes ten facer pinta. unha mezcla de Joan Tomás, Daniel Pranjic, Joan Tomás. non sei, todos estes camándulas que pasaron por aquí, creo que Hassan leva a medalla de ouro. Ese foi o que lle rifara o adestrador despois de meter un gol ou non sei que, ¿no? Que iso xéntame Sí, agora meter un os gol goles. fora de chamar a Ese atención. xogara ao ben entrenador, aquí en Ourense. A principio de contra o tempada, Celta. ademais, o sea. Sí, señor. Bueno, eu creo que foixenos o Girona Celta. Vou vos pedir, tanto a vos como a xente que quede experta aquí no chat, MVPs e pufos, e pouco máis. Gañou o Celta, ben gañado, xa está. Ese foi todo o noso análise. Analizamos máis o Genoa que o Celta en o campo do Girona. Pero isto é a maravilla do directo. Aquí cada un entra e non sabe con que se Facemos vai aquí, topar. dicimos burradas e facemos pallas mentais, non hai máis. Pero a que vimos, si non? A ver, nun programa no que un tertulián está coméndose polo e medio e non se pode pedir nada E serio, bebendo sabes? 3 litros de gazpacho, está claro que... Bueno, Que o día grande. que cambie o gazpacho polo viño, que dirá? Imagínate. Estás muteado, Pablo. Que, bueno, eu non sei que me Que- pasa. Eso. Primeiro que pufos ou MVPs? Pufos, veña. Empezamos o ao revés. Vamos polos pufos. Puf. Pufos. madre mía. Puf. Non é moi fácil, Pois para min, Bueno, Mario empezou o directo arremeténdose directamente contra un pobre futbolista. No, pero non ten que ver. Non ten que ver. O sea, porque, quer decir, sí que... E chamaronte? quer Como decir, te chamaron? O que non poido é darlle unha boa nota. Pero, quer dicir, obviamente, Pufo tampouco, joder, despois do partido que fai. Pasa que, para min, o problema está precisamente o que digo, que para diante moi ben, pero, joder, si para atrás eres un tanga, como dixo ya con algunha entrevista, Mario Neuras mal delante asunto. Seijas. Ponetiño Neira. e Mario é que Neuras así- delante Seijas, sí, señor. Pufo como tal, pois non sei, Alex é o noso Coto Matamoros. No. Di Tino Neira. Coto bueno. Matamoros, la Virgen que- María. e iso porque eu estou perdido aí. Eu tampouco estou entendendo, Bueno, me ten un pouco. Come polos de Coren, non como outro. Si, outro é Oh, outro, Jesús bendito. outro tipo. Pero sí que ten un pouco de aura de Coto Matamoros, De Coren, ademais. Sí, señor. Preso Ourensano. Non o coñecín a ese. Non coñeciche a Coto Matamoros, non? Bueno, pues nada. Xogaba no Genoa tamén. Mario Seijas, que pufo damos? Vas te atrever a dar o pufo a Carlos Domínguez? É que estou Empezou intentando... eu cunha opinión impopular. Aí vai, Bueno, pues si queres, xa chegados a este punto. Fer López.
foi precipitado como anterior partido. E para min, contra o Español foi MVP, contra o Estrela Vermella foi MVP, e o terceiro partido non sei contra quen foi, pero creo que tamén. Pero eu, do que tampouco fixo un malísimo partido, pero eu es que estou do que se lle debe exixir a xente o que deu entre Fer López, Ilais Moriba e Javi Rueda. Aí estou eu. Porque Idú despois de Ilais tanta Moriba? inactividade. Sí. Non sei, non... Pero eu creo que tivo peores partidos que este Ilai Moriba recientemente. Tamén, es que por iso digo, últimamente está contra o Girona tampouco, non sei. Xa para min Jutla estuvo moi ben, para min Eidú e Carlos Domínguez para a inactividade que teñen moi ben, sobre todo Eidú. Carreira, que decir, Radu, que decir, Javi Rodríguez, correcto, aunque tamén podría entrar nesa terna. Miguel Román estivo moi ben, es que non queda máis. Bueno, es que claro, se digo Hugo Álvarez non volvo a Hugo destacar. Álvarez non, Porque home, Hugo Álvarez non, vou a decir Hugo Álvarez pufo. Pois mira, eu si me mollo con eso. Mira, vou dar os tres así de tal. Os tres. Fer López, que creo que estou de acordo contigo, creo que non, ainda que seña unha opinión impopular, comparto contigo esa opinión, non estivo ben. Hugo Álvarez, que tampouco creo que foi o seu mellor partido, non creo que fixo de tal, a pesar de que sí que creo que últimamente está dando un pasiño adiante en canto a encarar, en canto a ter protagonismo e tal. Faltalle un pouco nos metros finais esa toma de decisións que a veces igual se está quedando aí un pouquiño tal, pero bueno. E despois Javi Rueda tamén, que non estivo de tal, así. O sea, de nada, Mario, porque de non sacar ninguno empecé a acelerado e casi sacas todo o plantel. Sí, no, porque quero dicir, a Antañón si me parece que o fixo ben, a pesar de que tal, seu cumpliu iso, é o seu debut ademais, o sea que non se pode, para mí non se lle pode dar. Jones, bueno, pero creou bastante peligro, un tío rápido, a espalda sempre aproveita ben, e fixo que se lle pediu, penso para min estivo ben. E Manu para min estivo ben os minutos que entrou tamén. Pois claro, para min Carlos non para nada está... É que non sei, porque quero dicir, o gol... No gol creo que está marcando mal, eu penso, pero bueno, tampouco é unha xogada que tal, porque creo que están dous con Pelocho, Dios, con coño. Bitzel. Xa non me sale. Con Bitzel. Creo que están dous, pero Bitzel é un especialista, a verdad, que aí é peina perfecto. E despois atrás... Mario, despois, nada. Fai un pouco de caso ao señor Pablo, que creo que está facendo un homenaxe ao meu pufo por Ilais Moriba. Eu estou en folga. Decido vos os MVPs e pufos e xa. É que sinceramente para min Ilais Moriba, sinceramente, para min fixo un bon partido, non fixo un mal partido. Para min, tanto el como Miguel Román, os dous fixeron moi bo partido, os dous. Para min. Estou condicionado polos derradeiros partidos de Ilais, pero Ilais eu o puxen como MVP da tempada e creo que vai facerme perder esa posición. Pegou un baixón para min. Ainda está a tempo. Non sei se tamén polo nivel tan brutal de Miguel Román no medio que opaca todos os xogadores que xogan con el, pero eu, a día de hoxe, te teño que xogar máis castañas. A miña parella de medio centro son Román e Vecino. Eu. A min faltame ver máis partidos de Vecino, sinceramente. Oye, moi ben Vecino, Para min outro día contra o Pau, que todo o mundo en plan Dios, en plan, para min sí fixo un bon partido, e si nos dá moitas cousas e tal, pero non tanto, joder, o sea, está moi ben posto, para min fixo bon partido, pero tampouco como para estar aí alabando, e para min o que marca a diferencia contra o Pau, con moita diferencia é Miguel Román. Con moita diferencia. Es que Miguel agora está sendo outro nivel, pero en Vecino veo cousas de simplemente de colocación, de facer as cousas fáciles, da presencia que ten. Correcto. Esa presencia, e aparte... Non falo de Fernando, esa presencia que ten non a ten ni Ilais Moriba nese medio, o sea, e aparte o despliegue a nivel de disputa de balóns por arriba, etcétera, etcétera, que non nos daban outros xogadores, que está claro que sí que suma mide moito. cerca dun 90.
MVPs. A ver, Eu non vou Pablo, decir os para pufos. que non te vayas, para que non che Como que non vas vayas dicir os a Eu pufos? estou en folga. teño que Eu decir, paso. Non opino. teño que decir que a Alvareciña do último do derradeiro partido en Balaídos, para mí foi o mellor regate que vin este ano en Balaídos. Que creo que de feito saca Yutlá do segundo pau. Non sei se é o central ou Yutlá, pero creo que pega en Yutlá. Sabes a que me refiro, non? Sí, sí, sí. Pero, Para que home, veas que non non, todo... non definiría así Fixemos, tanto, fixemos directo despois do último partido en Balaídos Non ou non? fixemos, non. Non, non. Ah, non. O último directo, teño, o último directo que pensei fixemos que o foi dixen. a previa da ida do Pau. Tú imagínate. Xa choveu. O sea, pois que sepas que despois do partido en Balaídos Hombre, estiven co teu amado Huguito e ese día estaba para MVP, eu creo, foi toda a familia de Ourense a velo. O sea, Sí, estaba aí sí que os con vin 15 eu. familiares ou algo así. E díxenlle nunha parte que tivimos el e yo que non pode facer esos partidos porque logo a ver quen aguanta a Pablo nos podcast. E díxome textualmente, pois tendrás que aguantalo. O sea, que ten pensado facer máis partidos así. Pero acordámonos de ti. Sí, señor. Sí, señor. Oye, o irmão do Hugo Álvarez que xoga na Unión Deportiva Ourense, Cuidado. Xente de ben, polo tanto. O irmão do Hugo Álvarez xoga no Juvenil, se non me equivoco. Non sei como se llama. Xaime Andrés, non é Andrés. Empeza por A. Anxo Álvarez. Italiana, pero isto vai a cuento con Ourense. A ver. Eh, Milinkovic Savic. Banja Milinkovic Savic xoga de porteiro titular no Nápoles. Naceu en Ourense, non? E pega os penaltis como se fuera un despeje. Madre mía, como lle Que animalada, pallazos. chaval. Vaya, Naceu en si te Ourense. pillo por diante. Cando xogaba o seu pai aí no Club Deportivo Ourense, sí, señor. Que Bueno, o irmán, supoño, de Sergei Milinkovic Savic. efectivamente, ¿no? pero ese xa naceu en Cataluña, creo. Mm. Bueno, o dito, eu manteño a miña folga. Para min, os pufos hoxe son Alexander e Mario. Acabouse. Espera. Mira, che vou enseñar un truco. Pareceme moi ben. Toma esta, moi ben, Mario, moi ben. Enhorabuena, Alá. Mario. Enhorabuena, sí, señor. Volves a ter 10 anos. Enhorabuena, vamos todos a aplaudir a Mario. E outro sigue co gazpacho ao altos, tío. Venga, alegría. Unha da mañá e outro sigue apretando. Ai, mamá querida, que banda armada somos, Pregunta interesante. Non pensades que Román pode acabar agotado físicamente no momento clave de tempada? No. No. Eu, Confío na creo- xestión de Claudio. Era este ritmo, creo que sí, pero eu confío que ahora con Vecino, con Ilais... Sí. Claro que Aparte- esa pregunta non sería para Ilaix. López e tal, eu creo que descansará. Eu, sinceramente, eu deixaba a Román para algún partido de Liga e para a UEFA. A ver, aparte que hai que pensar que ao principio de Liga tampouco xogou tanto. Ou nada. Pero Ilais quanto Ao leva principio, xogado? ao principio de Liga non xogou tanto. O sea, Entón, pues, quero dicir... cambia esa pregunta para Ilais Moriba. Algún día se lle terá que subir un gemelo ou algo, ¿no? Este rapaz. Pero es negro. Xa, pero eso chega hasta un punto, quero decir. Xa empeza Alex, ahora vai falar da familia africana, da parte das raíces que ten, e soltará outra barbaridade. 2.400 minutos leva este tío. Que non se ofenda a nadie, pero normalmente, en xeral, os negros ten máis aguante que os blancos. Sí, pareceme moi ben. Físicamente, digo. Non me meto en nada. Madre mía, como estamos. É pasar ás 11 da noite e isto... Dame a min que ahora, sabes, ahora mismo a sangre está baixando para aí para facer a digestión, está a cousa aí que vamos ter que cortar directo. Esta cousa quente, tes razón. Está como a ferro da cociña de quente. Ilai Moriba leva en Liga os mesmos goles, os mesmos partidos xogados que Radu. Xogou todo este tío, e que leva 2.400 minutos en total esta tempada. E non será non será que se relaje como un Mingueza. Quero dicir, que Ilai Moriba, que non é... Bueno, non sei. Bueno. MVPs, ou que? MVP. Empeza tú, Mario. No, empeza ti, que xa que non dices os pufos. Pois mira, eu vou decir... Como sei que a carreira o vades escoller os dous,
eu voume quedar Obvio. cos artífices de que o Celta gañar este partido. Jonas Radu e Ferran Yuzglá, o cual lle pido perdón por meterlle tanta cera. Con este MVP. Bueno, esta sí que é noticia, O sea, en plan, tú co ferro que lle dechei a Rugla. Efectivamente. Pues mira, vou a concordar en plan con Jutgla, vou a concordar con Radu, obviamente, fixe un partidazo. E Carreira, porque Carreira para min foi espectacular. E despois Román, acabouse. En eses 4 Sí, non movemos a ven por detrás aí Miguel Román, pero bueno, eu poño os 3 por diante. Aparte que me fai especial ilusión de que Jutgla marque e de que esteña xa mellor, porque creo que vai a darnos de aquí a final de temporada eu penso que nos vai dar goletes e que nos vai dar moitas cousas. Vai xogar bastante, non? Parece. Eu penso que Entre sí. rotacións e historias, cambios e tal. Eu penso que sí. O gallá. E veselle mellor, non sei, polo menos a cara é Ostra, outra. bueno, eu ao principio vi o negado, ao principio do partido. Despois de varias... E imaginades que polo que sexa Jutgla acaba sendo o máximo goleador do Celta Non. e as carcajadas de verán con Brian Zaragoza de Pablo e as carcajadas en inverno cando veu que eu dixen Jutgla levan os fuciños outra vez. Home, pareceríame difícil, sobre todo porque Borja Iglesias leva un carro de goles que non creo que vai a chegar ninguén. Sí, eso é verdade. Bueno, Ahora é moi... Quer decir, que podría ser que marcase moitos goles Jutgla, pero remontarlle ahora a Borja é casi imposible. Xa leva 6. Si 4 en Liga, non? E 2 en Copa. Bueno, Dous en Copa. si o señor Alex para de darlle o bigote un minuto, nos pode decir os seus MVPs, eu agradecería. Para min, Se original, o Jutgla, primeiro e segundo a tua muller. E non polo gol. No, o segundo es Cogen. Cogen era o do Compostela. Coren. No, Ogen era o do Compostela. Cogen, sí, Cogen. Cogen, sí. Xa te traiciono o subconsciente aí. O primeiro Jutgla e o segundo Mención especial para Mingueza, atención, anda que Digo, joder, a mí un que me jode que si simplemente cumplira un pouco máis e que era probablemente MVP casi todos os partidos. non sei se é Sí, injusto. pero non no Celta, noutro Para equipo. dar o MVP a Iago Aspas nun partido, queres que salve 5 goles e faga 4 recuperacións e non sei cantas entradas, verdad? E bueno, Mingueza deulle por ser efectivo no ataque e xa está. Tampouco hai que... Sí, pero non meteu goles e pero foi MVP. pero o Celta paga moito as pájaras de Mingueza. Non sei se Mingueza ten orden expresa de rascar o huevo. A pájara do preparador de balón parado. Ala, pau. Así, gratuito. Desestabilizando ese cuerpo técnico hasta que meta a cabeza aí dentro. Un equipo do Girona que mete o 75% de balón ao primer pau, nun marcaje zonal, que o Celta marcou en zona, non podes deixar 3 tíos no primeiro pau e 6 tíos no segundo pau. Cando o perigo está no primeiro pau sempre. Porque case todos os balóns van ao primeiro pau. Primeiro tapa o primeiro pau e logo o segundo. E no marcase zonal do Celta había 3 no primeiro pau e 6 no segundo. E marcan nos gol e os seguintes corners estábamos exactamente igual. E o seguinte corner, Witzel tamén va a peinar a primer pau e porque a levámonos por arriba. Pero íbamos a marcar un gol igual. Entón, por lo tanto, as cousas... O pufo para o preparador de balón para o Celta, que postos a decir algo, tamén é MVP en lo que vai de tempada, que o está a facer moi ben. Quen é? Girona, quen é? Areal? Pois agora me pilla. Non sei quen. Agora me pillas. Vale. Pola cara sei quen é, pero non me pillas. O de balón parado é sempre o que sae nos corners
no balón parado a gritar máis que Claudio, que se pone aí e corrise aos do Celta. O sea, a cara teño aquí, pero non me... O que é máis maior? Eu creo que non, non? Sí. Bueno, non sei. Hai Maior un, a que chama hai maior? un que é moito máis maior que o resto, joder. Ou se ve máis maior que o resto. O máis maior deles creo que é o adestrador de De porteiros. porteiros, vale, sí. Pois ese é o que Bueno, dicía. despois de Edu, que Bueno, cando vale, eu nacín pero- xa era o pillero do Celta. Pero Edu, claro. Pero como se conserva o mamón? O que pasa é que ten algunha entrada, pero bueno. Pasa nada. Alguna ten. Algunha ten. Bueno, pois o que eu che digo, Mario, vamos a acabar o directo e o señor Ale vai seguir comendo. Así que o MVP eu cambio, vou quitar a Radu para darlle a muller deste home que moito moito traballo leva. Vémonos na próxima, veremos cuándo, visto o éxito. Pero esperemos que sea pronto e sobre todo con boas noticias. Se siga a cousa así, raro será, Mario, que o Celta non lle vaya ben. Home, a ver, eu penso que as dinámicas son moi boas, penso que se está dosificando cando se ten que dosificar. Este partido non están Starfel nin Marcos e Ganas, é que non se lle pode pedir máis a este Celta, quero Nada. dicir, incluso tal. E para min, pois precisamente é outra das virtudes que se lle poden achacar a Claudio, que todos os xogadores da plantilla, salvo excepcións, están a participar e todos os partidos, o sea, todos os xogadores están a rendir precisamente porque tamén ven que en calquer momento poden ter a súa oportunidade que sí que teñen minutos. Polo tanto, eu creo que bueno, que eu teño moita fe, moita confianza neste Celta de aquí ao final de tempada e creo que é clave falar un pouquiño así rápido de que visto o sorteo da Europa, o Celta é un equipo que si gana en Lyon ten moitas papeletas para polo menos chegar á final, despois loitar ou eso, pero ten papeletas porque quero dicir, para min o hueso duro ahora mismo do noso lado é o Lyon e a partir de aí son equipos que están ao teu nivel ou son menores. Si o Lyon é un equipo para min por plantel e por todo superior ao Celta, pero que é perfectamente gañable a doble partido, máis confiando en Claudio, sin duda, pero creo que si se lle gana ao Lyon, aparte que collemos a plaza do Lyon do tema de xogar na casa, pois sinceramente creo que podríamos plantarnos na final, e bueno, eu puxen na nosa predicción, tal como Alex, pois puxen que sería campeón, e ao final, pois a sorte tamén, a sorte en canto sorteos sorriunos, eu puxen final, bueno. Que digo que eu puxen final. Vale, pero eu puxen que gañábamos a Europa League con Brian Zaragoza de pufo. De alguno descollonábase. Tes algo que decir? É posible ou non é posible? Mira, eu teño que decir que no caso de ganar o Lyon, que non é pouca cousa, o Celta enfrentaríase ao Genk ou ao Friburgo. O Friburgo seguramente oxalá sea o Genk, te así canteirando Coruña. Coruñés, como que protegido. Ese rapaz é de Logroño, xogaba conmigo en Logroño, eu enseñelle moitas cousas de fútbol callejero, ademais, porque non compartimos clube, pero xogábamos, eu iba cos colegas ao Vélez de Guevara a jugar aí a colexio que sempre deixaban aberto e xogábamos aí a fútbol sala, e Munjaíd, sendo rapaz, porque tiña, non sei se ten 6-7 anos menos que nós, pero eu iba, pues, cando tiñamos 18, 19 e tal, e el con 14 anos xa estaba por aí dando patadas ao balón, que por certo era moi talentoso, pero que destacaba el era no regate tal, o sea, disme, de que xoga Munjaíd, de anteiro, cando vin de central no Depor, madre mía, central, de agora no Gen, titularísimo. Sí, un bichaco. E se ven a Vigo, seguro que se acorda de mí, seguro. Iba con un amigo meu á universidade, sí, señor, no Depor. Bueno,
o caso, a universidade ou cuadraban por ali, non sei que facer. Eso, Friburgo ou Genk, O e Genk logo e Braga ou Betis. despois Braga, Ferencváros, Panathinaikos ou Betis. Bueno, Braga ou Betis, seguramente. o Betis. O Betis. Salah na semifinal contra Rafa Benítez. Sí. Sería apoteósico. Sí, porque unha Que semis co Claudio Betis, cuidado, descanse en final de Europa League a Benítez. Oye, Apoteósico, pero e o Celta, non o veo. o Celta que sigue dándolle motivos á Liga para sumar unha plaza extra de Champions, que é algo que non tocamos. Sí. O Celta está a 3 puntos da quinta plaza. Aí é nada. Que digo que o Celta está a 3 puntos da quinta plaza, que parece Sí, eso sí. que é unha tontería, pero cuidado. Pero Bueno. eu sinto pecar outra vez disto, pero eu teño entre cella e cella unha cousa, e se non gañamos a Europa League, non quero a Champions. Volvo a querer Conference. Mamá, Quero xogar Conference. Qué pesado que a puta Conference. Pero tú viste que Quero equipos hai xogar aí. a Qué banda, tío. Que cualquier momento pega un bombazo trampa a cualquiera deses que non saben nin onde queda nin colocalo no mapa. E acabouse a Conference, acabouse a tomar polo cu, tío. E outro sigue que a puta Conference a volta, macho. Pero... que animalada. Vamos xogar con Milán o ano que ven a Champions, eu digo, joder, mira que vamos, conseguí entradas pa San Siro, sin está aberto. Sin está aberto, pero joder, a Conference, mira como está o Osasuna por aí que ben o están pasando. Anda para aí adiante, tú e a puta Conference. Rayo. Non, eu digo pa ano que ven. O Rayo non creo que xogue Conference o ano que ven. Bueno, vale. Pois... Contrapunto con o Rayo, oitavos de final. Eu que sei, non sei nin como se chama. Pero seguro que co Lyon non. No, claro, bueno. Pero se hubiéramos ido a Lyon, que ben hubiéramos pasado, Que pronto se torceu eso. Ben. Porque aparte... Xa o descartas o qué? Eu empecé a mirar os horarios do traballo e despois do favor que pedín para ir a ver a volta do PAOK, me parece que vai estar un pouco en chino. Pero bueno, que da igual, joder, que vamos a ter un montón de partidos para ver en Balaídos. ¿Para qué queremos ir a Lyon? Si vamos a ter aquí... Confirmamos. Bueno, hai que pensar que a mellor é Braga e Betis, pero se é Braga, pues habrá que facer unha viaxe alá. Portugal, aí ao ladiño. E ademais de eso, hai que guardar os cuartos no que Alex volve a botar máis gazpacho. Para ir a Estambul. Para ir a Estambul, efectivamente. É que claro, non estamos aquí pensando en derrochar cando ya chegou, xa sabemos onde é. E aí sí que non perdono, Mira, aí como Mario Seijas diga, no, é que non sei que... queda dito aquí. O sea, se o Celta vai a final, vendo o coche se fai falta para ir a Estambul. Hombre, eu tamén. Así o digo, Eu quero decir que sigo coa miña promesa. En cada partido de Europa League, na miña casa, se cea kebab. Estou do kebab hasta os collóns. O colesterol por las nubes, pero cada día que hai UEFA estou comendo un kebab. Será culpa do Celta, do kebab, ten razón. Que bárbaro. Os do kebab de Balaidos xa me coñecen. Eres moito Alex de Dios. O prometo polos meus fillos. Pero mire que pedazo de vaso ten outra vez cheo, tío, pero por favor, que pare xa ese home de dar. Tío. A ver, ti xa fistes a comer conmigo. O sea, non sei de que estás a sorprender. Hostia, pero que o quinto vaso de gazpacho que 1:30 da mañá, tío. Mándelle un colacao, pero para de darlle un puto gazpacho, tío. A pecha eso. Madre mía. Bueno, en fin, este Alex, tío, de verdad, é unha cousa impecable. Impecable. Bueno, amigos, hasta aquí chegamos. Rímonos un rato polo menos. Falamos do Celta, que sigue gañando. Faltounos Antón unha vez máis para falar de Fran Beltrán, polo menos, non? En fin, onde andará Antón? Pois sí. Botarle un capotillo por aí a Fran Beltrán. Debelo ter jodido os luns, Antón. Bueno, en fin. Como pode dormir despois de comer así a noite? Pregunta Tino Neira. Pois mira, respondo moi fácil. Acostándome todos os días a 1 ou 2 da mañá e a 6 estando desperto. Eu vou á cama, Hombre, que se non hai nada máis interesante que facer,
que igual hai algo máis interesante que facer para baixar a comida, pero se non hai, vamos, en 10 minutos callo, vamos, redondo. Bueno, pues nada. En fin, vamos ter que dar como Canal Plus, codificado. Este. Pipín. Pues nada, Alex, Por qué? Non sei, no, Netflix está, non sei, deixámoste, interesante. deixámoste a Alex ir a ver si se volveu petar isto, Dios mío querido. De- Espérate, joder, Dios mío, como me está costando. E outro índice, Oh. sigue. Que deixámoste 1,90, come como eu. ir a ver se hai algo máis interesante por aí adiante. Eu teño algo máis interesante que ir cenar. Claro, Que aproveite, Pabliño. algúns non Estás cenamos falando en de mí? directo. Sí. Pero eu mando un Claro. yogur agora con avena ou con historias e métome pa pilta. Bueno, Claro. a ver, veña, non vos liades, que ahora estamos falando de cousas irrelevantes, me cago en mi sangre. Queres te ir, Mario? Estamos aburrindo. No, aburrindo tampouco, pero sí, quero mir. Sabes que podes colgar a chamada en cualquier Boa momento, non? noite, Tinoneira. Bueno, Tino. Ninguén te retén aquí. E máis, se queres que esta sexa a última participación nesta canle, pódelo decir. Sintes que non estás cómodo, aburrímoste. Puto pailán. É que non ves que sempre está... Se non busca con un, busca con outro. O día... Tú, Pabliño, estás tentando a sorte e como te pillamos entre os dous, sabes, vamos ter que meter para reciclar no contenedor verde. No dos balos. Pa compost vas valer. Non máis. No das pelotas verdes aquelas. Bueno, amigos, vámonos, rañala, que isto xa chegou da onda. Empezamos casi ás 11 e levamos 2 horas e 32 minutos de directo. Madre mía, mañá a traballar. Bueno, familia. É que como se... E o Como mellor se... de todo que non falamos do pospartido. De nada. Non falamos de nada, do Celta casi, se me apuras. En fin, outro día será. Con máis calma, que senón estamos aquí falando de mangalladas e non ter nin puta idea o que ten. O sea que é mellor falar de polo e de gazpacho. Boa noite, familia. Vémonos na próxima. Boa noite. Chao, chao. Oye, que mo mola a pulseira esa, Sí, señor, verdad? Biches. Boa noite. Impresionante. Boa noite. Chao, Chao, chao. Colaboración non pagada do señor Mario Seijas. Afíliense a Unión Deportiva Ourense, amigos, que o Celta xa ten moitos cuartos e vai vender a Miguel Román por 40 kilos e ainda vai ter máis. Fútbol popular é o que nos fai falta o diñeiro. Xente de ben, non querán pensar a xente do diferido que me volvo a olvidar deles. Espero que non estén pensando. A pregunta é moi fácil. Debido a que a nosa relación se está enfriando un pouco, non teño grandes solicitudes para vos. Simplemente pido que respondades ao título do directo. É dicir, non tedes nin que ver o directo. Canto vale Claudio Giraldez? É a pregunta que lle fago a miña xente querida do diferido. Pobre Nico, non me pasa unha, non me pasa nin a primeira. Vémonos na próxima. Seguimos tratando de buscar entrevistas. Vos pensades que non, pero claro. Volvín falar hasta con Carlos Carballal. Volvín falar con Rubén Blanco, que non foi po tema de entrevistas. Non sei. Por aí. O señor Maxi Gómez parecía moi cerca e xa non está tan cerca. Isto é un dolor de huevos, tío. A xente, de verdad, que pesada é. O xefe de prensa, joder. É que non dan nada, tío. Non dan nada, joder. Bueno, que lle vamos facer? Eu que intento ser jefe de prensa laxo en segunda ref, lóxicamente respetando as distancias. Pero, tío, non cuesta nada. Bueno. Boas noites, xente.